Buenos días. Buenos días a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario deste mes. O punto primeiro é a aprobación, se procede a acta número 10 do ano 25 da sesión celebrada o día 1 de setembro do 2025. Alguna sugerencia? Votámosla entonces. Votos emitidos 19, a favor os 19, 0 abstencións, 0 votos en contra, queda aprobada por unanimidade. Imos co punto 2, decretos da alcaldía, dar conta, señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria, o día 26 de septiembre, e decreto número 697, ata o decreto de 18 de setembro, o número 772. Quedan enterados, teñen copias e non podemos telas. O punto 3 é o recoñecemento do Estado Xudicial de Créditos número 31, son as facturas do SAF. Pasamos a votalas directamente, se non vos importa. Votamos. Votos emitidos 19, a favor 12, en contra 2 do BNG, abstencións 5 de Compromiso e 2 do PSOE. O punto 4 é a declaración de especial interés de utilidade municipal e bonificación do ICIO das obras da ampliación do IS Ramón Aller, Ulloa. Como sabedes, a Xunta, cando fai unha obra a Consellería de Educación, pide aos concellos onde a fai que eximan do ICIO. Temos a facultade de eximir hasta un 90%, como é o caso que imos facer, e que o facemos en todas as obras, como foi o CIS, etc. Prácticamente, en todas non, en casi todas. Onde o piden, porque hai algunhas que non o piden, entón, pois, facémonos un pouco o loco, o tolo. Pero onde o piden, pois, obviamente, xa que che fan a obra, pois non llevamos poñer un gravamen a maior municipal cando nos fan unha obra no Concello. Pasamos a votala. Sí, vale. Paco Vilarillo, tes a palabra. Sí, bo día. Nós, obviamente, deixar clarísimo, por si se utiliza de forma demagóxica, que nos entendemos moi necesarias estas obras. Eso non entra en debate. O que, desde logo, non estamos de acordo é con esta bonificación. Nos parece terrible que este goberno municipal traiga a pleno unha bonificación que, lonxe de que a realidade sexa que están expoñendo, é outra radicalmente distinta. Vostedes o que están bonificando non é a administración, neste caso a Xunta. Vostedes a quen están bonificando é unha empresa privada, é o contratista, unha empresa que nin coñecemos pa ben nin pa mal de Culleredo, unha UTE que se creou precisamente para levar adiante estas obras. Quen pide eso, César? Unhas obras... Pero se que non pide a Xunta, piche a petición fai na Xunta, non a empresa. Pero deixanme explicar o tema. Pero creo que estás errado, Non, se fai o esforzo de escuitarme, creo que os errados con diferencia son vostedes, ou igual non errados, que é peor. Claro. Entón, a cuestión é a seguinte. Estamos falando dun orzamento sin IBE de 2.694.000, o que teria que pagar 80.000, casi 81.000 euros, o 3%, obviamente, do ICIO, e o que vamos facer é bonificar a esta UTE, facela exenta desta cantidade tan importante, porque vostedes o van decidir hoxe aquí.
Mire, é que na propia documentación que vostedes a coñecen mellor que a min, pon literalmente no que é precisamente a adxudicación do contrato. Literalmente, comunícaselle a este Concello que o contratista da obra de referencia será o suxeito pasivo sustituto do contribuinte para o pago das tasas por licencias urbanísticas de conformidade aos artigos. Quen ten que pagar este ICIO é, desde logo, a empresa e non a administración, neste caso a Xunta. O que estamos facendo é, desde logo, evitar que unha empresa teña que abonar, como pon os propios pregos da Xunta, 76.000, casi 74.000 perder de ingresar nesta casa. Eu, desde logo, entendo que é unha auténtica, é un escándalo, é un error importante, porque, insisto, quen o paga é o contratista, non é a administración. Aquí non é que a Xunta perda os fondos, quen estamos liberando de pagalos é o contratista, e que literalmente aparece así no prego. E depois entendemos o seguinte, que se abre un camiño moi perigoso porque, desde logo, a partir de agora, calquer obra de calquer administración, esta casa, este Concello, vai perder a capacidade de ingresar un imposto. Vostedes, a unha familia con poucos recursos, vanlle cobrar o ICIO, pero a un contratista non lle van cobrar, cando precisamente aparece nos pregos. Nos parece, desde logo, terrible. E despois, insisto, nese camiño tan perigoso, é que a partir de agora non lle van poder negar a ninguén, porque entendemos que calquer obra de calquer administración ten un carácter público. Esta ordenanza, por certo, non especifica nin concreta onde se basea, onde está o límite do público, do interés ou non, e desde logo, a partir de agora, calquer administración imos ter como Concello que estar obrigados a facerlle a bonificación ni máis ni menos que do 95%. Insisto, cando as administracións, e neste caso concreto, na documentación aparece que é o contratista da obra quen ten que pagar este imposto. Por lo tanto, creo que fagamos unha reflexión, e nós o que pedimos é que, desde logo, nos imos votar en contra, pero que este punto se saque de orde do día e estudalo, porque vostedes están dicindo, perdemos 74.000 euros que tiñamos que ingresar, libramos a un contratista de pagar esta cantidade. Xa está claro, Paco, xa está claro, está máis que explicado. No, claro, sí, pero o que estamos pedindo é algo que creo que é bastante evidente. Moi ben. Alguna intervención máis? Sí, Rafa. Sí, bos días. Bueno, o que plantexa o BNG ten toda a lógica, se corresponde coa realidade, e temos no pleno dous técnicos municipais que ao mellor poden informar se isto se corresponde coa realidade. Este grupo ten toda a intención de votar a favor desta medida que se propón, pero, lóxicamente, en caso de que continúe adiante sin ter unha información concreta do que está dicindo o BNG, nos faremos polo menos a abstención ante a dúbida, non? Pero creo que tanto o señor secretario como a señora interventora accidental, en este caso, ao mellor poden explicar no pleno se o que dio o voceiro do BNG se corresponde coa realidade ou é algo que nos perdemos e non é así, non? A ver, é que Paco é especialista en facer ruido onde non hai con que facelo. Este é algo habitual en todos os concellos, incluídos do BNG. Porque eu, se son a Xunta, e vou fazer unha obra pública, non é o mesmo, Paco, diste a obra, non é o mesmo unha obra para fazer eu a miña casa que unha obra para un colexio. Ainda que ti queiras dicir que é o mesmo, non é o mesmo. Unha ten interés social e outra non ten interés particular. Por lo tanto, primeira argumentación que non ten razón. Segundo, esta é unha práctica habitual que fai a Xunta cos concellos. Cando lle fai a obra, poñe en condición, e vos debedelo saber, cando se firmou do CIS non se podía que se exoneraba das pagas das tasas. Concho, que se non lle quita o ICIO, pois o conselleiro ao mellor se che di por un chofago. Entón, primeiro, eu non conozco nin a esa UTE, non sei nin quen é. Quero dicir que non é unha UTE que falaran con ninguén, porque non sei nin quen é. Segundo, quen nos pide a bonificación é a Xunta, non a empresa. Quen mandou escrito aquí é a Xunta. Por lo tanto, a Xunta é a que se vai responsable. Querido Paco e querida Ariadna, esta é unha magnífica pregunta para un debate parlamentario na Xunta. Digo eu, señores da Xunta,
a ver por que ustedes poñen os pliegos que teñen que pagar as tasas e logo lle piden aos concellos que lle retiren o tal. Supoño que a Xunta, se nós lle retiramos o ICIO, que lle fai na mesma proporción a saca pertinente á empresa. Ou aquí somos parvos. Vai a Xunta prevaricar? Non creo. A nós que non lo pide a Xunta, se non lo pedirá a empresa, xa non se me ocurre entrar ao pleno. Que non pide a Xunta de Galicia. E quero pensar que se nós exoneramos de pagar, pois neste caso 80.000 euros, por facer a ampliación do instituto, supoño que a Xunta lle dirá tiñas que pagar as tasas, pero como estas tasas que ibas pagar unas pasas, piumba, de traigochas. Quero pensalo. Pero en todo caso, é unha magnífica pregunta parlamentaria, Ariana. Magnífica. Porque a nós que non lo pide é a Xunta. A nós que non lo pide é a Xunta. Digo, para cousas do bloque. Porque se o pedirá a empresa, nin se me ocurría. Así que, Paco, este é o que fai a práctica totalidade dos concellos. Os concellos, salvo algún concello, cando a Xunta quere facer unha obra que o concello non está de acordo e a fai igual, o concello sí que lla cobra, porque o concello ten a facultad de non concederllo. Pero claro, se ti non estar de acordo ca obra, se ti estar de acordo ca obra e eres ti que na pides, como non lle vas conceder? Porque isto é algo que é habitual en todo Galicia. O meu non sei, podíalle preguntar a Román, pero eu creo que todos os colexios ou institutos que fixo ou tal, que teñen esta bonificación. Creo. Entón, se teñen esta bonificación, supoño que a Xunta, inda que no pliego poña que a empresa ten que pagar as tasas, quero pensar como yo refires a outras tasas, e se se refire incluso á municipal, seguro que cando nora, porque nós agora contestamos a Xunta, non César? Nos contestamos a Xunta non a empresa, e cando a Xunta lle contestamos que lle aforramos 80.000 euros, eles chamarán a empresa, estes 80.000 euros que tiñades que pagar de tasas, como non os pagades, detraémoslos. Quero pensar que é así, estou convencido, porque senón non pode ser de outra maneira. Bueno, non sei, eu que digo é que, por coherencia, aquí cando hai unha obra que nos fai calquera administración, sexa Xunta, sexa Diputación, sexa o Estado, sempre bonificamos o interés, sempre, porque estamos falando de obras de interés social, estamos falando de unha obra pública, ou un colexio, ou unha carretera, ou calquer construción. Por lo tanto, eu creo que o que podemos facer é, vamos a tirar para diante, entón, nos bonificámola, como sempre fixemos, para non enredar máis, bonificámola, e logo o que vamos facer é, César, búscate a vida no bon sentido da palabra, e fala ca Xunta, e fai un informe, e ese informe traino aquí ao pleno e darnos conta, porque isto seguro que é en todo Galicia. Entón, a ver, aquí obviamente o que di Paco ten razón no sentido de que sai un pliego que pon que a empresa paga as tasas, vale? Pero supoño que a Xunta, onde o Concello lle concede a bonificación, seguro que lle detrae. Estou convencido, porque senón é prevaricación. Porque a nós que nos pide a bonificación é a Xunta, non é a empresa. Se fora a empresa xa era asunto do outro costal, xa non se me atrevía. Que ocorre? Que, bueno, pero, a ver, vamos a ver. A nós que nos pide... No, pero, vamos a ver, si adjudicas yo a unha empresa unha obra, e se a empresa lle pos que ten que pagar as tasas todas, e non as paga, porque se bonifica, quen non lo pida non é a Xunta, quen ten que arreglar que a empresa é a Xunta. Que ocorre? Que despois, na maioría das veces, as obras son deficitarias e teñen modificacións e tal, e fan o acordo ao que cheguen, pero dunha maneira razonable, sí, pero nós, por exemplo, cando se fixe aquí calquera edificio público da Xunta, salvo raras excepcións, porque houve algunha excepción que si pagaron, pero se nós non nos piden a bonificación, facémonos o tolo, pero se xa piden, non houve cousa que fixera a Diputación ou a Xunta ou o Estado que nos pidieran a bonificación que non a fixéramos. Por lo tanto, por coherencia, nos imos lle dar, a ver, acabamos de fazer iso cando foi a ampliación do Laxeiro, Paco. Non, tedes o compromiso meu. Eu cargo yo un informe ao secretario, quero dicir... Non, pero non é por eso, é que vamos a ver, o compromiso é, o secretario vai fazer un informe sobre este particular que di Paco, porque non ten lógica.
Entón, vamos fazer un informe, chamas a Xunta de Galicia, pregúntaslle ali á Dirección Xeral, e dirlle ao secretario xeral da Consellería que houve este debate aquí en Lalín, que hai que dicir con eso. El diráche o que haxa, ti pedirá a documentación pertinente e con eso elabora o seu informe. Pareceche, César? Entón, quedamos comprometidos a que César fai un informe. Sí, Paco. Bueno, vamos a ver. Eu, desde logo, nos vimos os plenos, estudamos a documentación e, en función diso, temos unha argumentación. Oye, pero ti faz ben, a túa labor está ben feita. É que parece que estamos inventándonos algo. Nos exclusivamente miramos o expediente, pasamos o traballo e vemos que, desde logo, pon clarísimamente... Que sí, Paco. Déixeme falar, por favor. O teu traballo como oposición, perfecto, non hai nada, non che tomo a mal. Non, pero non é oposición, é de verdade defender o interés xeral desta casa. E creo que vostede, que controla moitísimo, eu non vou poñer en dúbida de financiamento local, ainda que non o admita, concorda comigo. Porque precisamente, se isto fose así, vamos a ver, na financiación das administracións locais non está excluído que paguen o ICIO. Está excluído porque se aprobou aquí unha ordenanza. Porque forma parte dos recursos da administración local que as outras administracións, agás o Concello, nin a Diputación, só o Concello, teñen que pagar, o resto teñen que pagar o ICIO, por exemplo, estes impostos. Por qué? Porque forma parte, insisto, do financiamento das administracións locais. Dese financiamento que sempre nos quixamos que é moi escaso. Ben, pois se é moi escaso, resulta que, efectivamente, o debate pode ser ten interés público ou non. Nós entendemos que calquera obra dunha administración ten interés público, senón xa falamos de outras cuestións. Pero que neste caso, textualmente, na documentación, aparece que quen está obrigado e sustitúe precisamente a administración galega polo contratista é a pagar este tipo de impostos. Por lo tanto, que este goberno queira, desde logo, o que vai exonerar é precisamente a unha empresa, a unha UTE, ao contratista e non, desde logo, a ningunha administración. Perdón. Aí é onde non é certo. Sí que é certo. Vamos, están aquí os servicios técnicos para que o informen. É que está dicindo a interventora que sí. Como que non? Que falen eles. A nos que non o pide a Xunta, Concho. Quen fai a petición a Xunta? A quen lle contestamos é a Xunta, non a empresa. Delle a palabra a eles, a ver se o que estou dicindo non é así. Non, eu dou a palabra, claro que lle dou. O sea, non teño acceso ao expediente, non vi o informe, pero creo que existe un informe ben motivado por parte da Tesorería. Non pensei... Espera, non, pero teño que dar eu. Nada, estábamos dicindo que no expediente consta un informe, o sea, non coñezo o expediente, pero sei que consta un informe de Tesourería ben justificado, no que se fai referencia a como se concede a bonificación e que consiste. Entón, o acordo municipal é declarar de especial interese e utilidade municipal a obra. Entón, a obra está claro que ten interese municipal porque... Non perdamos un minuto máis. Mira, Paco ten razón. E a hora de conceder a bonificación... A ver, Paco ten razón de que no expediente... A ver, Paco. O debate está que isto fai en todo Galicia, Concho, que queres? Que seamos únicos, ou? Non é certo, porque nós estamos aplicando unha ordenanza nosa. Como pode dicir que se fai en todo o país? Non é certo, porque é unha ordenanza nosa. Bueno, vale. Outros concellos están... Pero as ordenanzas son normativa e hai que cumplirlas. Sí, claro. Pero non estamos aplicando unha ordenanza. Do propio informe do tesoureiro di que non hai ningún tipo de concreción a hora de poder avaliar este tipo de peticións. E hai que ler os informes. Eu acabo de decir que non tuve acceso ao informe, pero é que o obxecto do acordo é declarar o especial interese e utilidade municipal da obra e, como consecuencia disso, conceder a bonificación. César, e logo isto non ten interés público? Claro que sí. Entonces. Pero o problema é que estás beneficiando coa bonificación. Se a administración... Ti estarlle bonificando a Xunta, non a empresa. O que faga a Xunta cos seus recursos é problema dela. Vamos a ver. Vamos a ver varias cousas. Que a partir de agora non se vai poder cobrar a ninguna administración este imposto. Xa non lle cobramos. Non, como que non? Pero xa aquí hai casos de que se lle cobra. Cobrouselle cando eles pagan sin protestar. Pero se xo piden, dámoslo a todos. Porque eu se estou pedindo unha obra e lle digo que lle cobro iso, ao mellor non me fan a obra. Claro, é que caralludo, por moi ben. Pois agora imagínate vostede cando de repente nos fagan unha depuradora que vale 12 millóns de euros ou que valga e que o ICIO deso que é unha cantidade astronómica.
pois igual che dicen na xunta, pois entón non xa fago. Cando teñen pagado o ICIO cando non o piden, a bonificación. A ver, teñen pagado o ICIO cando se despistan, vale, Paco? Cando se despistan de pedilo. Bueno, César, o secretario, falou a interventora, que falou o secretario. Varias cousas aquí, como decía a interventora, consta un expediente, un informe da tesorera municipal accidental onde explica que é o Concello quen ten a facultade de declarar de interés e utilidade pública municipal esta clase de peticións e de obras. En concreto, neste tema, en todas as cuestiones que son de sanidade, de educación, de seguridade, de justiza, creo que hai poca discusión ao respecto. A Xunta, cando licita as obras, a veces introduce esa coletilla de que o ICIO abogarase polo contratista ou a veces non, pero en este caso, cando o introduce é porque de algún xeito teno en conta no presuposto e de algún modo o recupera, sino na licitación posteriormente. Entonces, nesta materia que é de educación, como na sanidade, como na seguridade, como na justicia, eu creo que o Concello ten plena facultad e non creo que haya moita dúbida sobre a declaración de utilidade pública ou interés social. Claro. La de interés público de utilidade social. Vamos a ver. Recuperan a Paco, eso é obvio. Cando a Xunta, o sea, vamos a ver. Cando fan as cuentas ca empresa, cando acaba calquera obra pública, séntase o que cando va a recibir a obra, fala as cuentas ca empresa. Estamos bonificando a empresa, sí ou non, señor secretario? Pero escoito unha... Pero vamos a ver, escoito unha cosa. Non estamos bonificando a empresa, non estamos yo contestando á Xunta. Obrigación polo pliego de pagar este imposto. Cando se licita a obra, paga este imposto. Pero bueno, pero xa díxeme falar o que quero dicir. Cando se licita a obra e a Xunta introduce que esa bonificación do 90% forma parte, o licitador teno en conta na súa oferta. Claro que xa teno en conta. Sabe se vai a pagar ese 90% ou non. Porque o licitador infórmase en cada concello sabe se hai ordenanza onde se pode declarar esa utilidade pública e interés social e dar esa bonificación ou non, claro. É que todo de sentido común. O problema é da Xunta, vamos a ver, Paco, eu non lle vou arreglar o problema. Mira, aquí quen pida bonificación... A ver, vamos a... Para de rematar o debate. O debate parece un diálogo de besugos. A ver, vamos a ver. Quen pide a bonificación é a Xunta. Quen lle concede o Concello de la Línea é a Xunta, non é unha empresa. O que faga a Xunta ca empresa xa é un problema deles, é outra administración, é onde te... Mira que non tedes vos representante no Parlamento Galego para preguntar eso. Arre carallo. Hombre, supoño que quen ten que regalarle a Xunta ca empresa. Claro. Non te metas en un lío, non te metas en lío. A ver, vamos a ver. A ver, vos credes que cando unha cousa se está facendo en todo Galicia así, credes que iso que estará mal feito? Por favor, mira que non terán estudiado a Xunta, porque iso fai a Consellería de Educación, a Consellería de Sanidade, algunha que licita unha cousiña de vez en cando, non se acorda de pedir isto. E como non se acorda, non imos chamar para dicir, oiches, que non pediches a bonificación. Iso ocurre. Nos cobramos algunha bonificación, xa xo digo. E estamos a punto de cobrar unha, a ver se non nos piden, a ver se non nos piden. Non a piden. Que non a pidan. Pero se non a piden, non a facemos. Pero se a piden, Paco, a ver, vamos a ver. Todo o que facemos aquí pedímolo. Imagínate, por exemplo, un ICIO fantástico é, por exemplo, cando se nos faga a depuradora. A depuradora, que pode costar, non sei, pero, Paco, ti tes idea do que costa? Non, non, estás exagerando. Iba a dicir outra cousa, pero como vai costar 20 millóns? Costará a mitad, pero é moito. Pero costará 10 millóns de euros polo menos. Falaban de sobre 20 millóns. Bueno, pois imagínate que non sean 20 millóns, que sean 15. O ICIO de 15 millóns, ti crees que eu teño, Paco, coa falta que nos fan os cartos, ti crees que teño eu ganas de bonificar eso?
Pero se lle digo á conselleira que non lle bonifico o ICIO, dime, bueno, pois igual priorizamos outro sitio, outro concello que bonifique. Entón, claro, a ver, eu, como ti sabes que nós aquí, os cambotes están aquí ao lado, pero o dito dos cambotes é que dicen, hai un dito ali que di que hai que dar e tir, sabes? Sabes o que hai que dar e tir? Hai que dar e tir, e como hai que dar e tir, pois, oye, que queres que che diga? Se eu lle pido un favor, se encima lle cobro, pois dirame, oye, ti estás te rindo de min. Ben, vamos a votalo, pero co compromiso ese de que vai o secretario facer un informe e que eu creo que seguro que teñen un protocolo na xunta que che van dicir, mira, facemos desta maneira, desta, traeno aquí e damos conta e faltaría máis. No, o sea, será por materias, en sanidad, educación, en seguridad, en suscites será unha cosa e as outras consellerías a lo mejor actúan de outro xeito. Bueno, e Paco, eso que diste que sabes, que non sei se sabes ou non, pero como podes sabelo, non dixar nada, a ver se non o piden. Vale? De buchunga, se non dir nada, de buchunga. Non, porque se o piden, hai que yo conceder. É certo. Vamos a la... César fai ese informe, vamos a votar. Non pensei que este punto iba a dar este debate. Faltame un voto. Votos emitidos 19, a favor 17 do Partido Popular e de Compromiso, en contra 2 do Bloque, a favor o Compromiso, o PSOE e máis o Partido Popular. E abstencións non hai, en contra 2 do Bloque. O punto 5 é moción do Partido Popular para instar a vicepresidencia primeira do Goberno ao Ministerio de Facenda a reforma da simplificación da Lei 9/2017 de contratos do sector público. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Paz. Moi bo día. O que tratamos nesta moción é unha cuestión clave, como é a normativa de contratación pública, que afecta de maneira moi directa a capacidade que temos os concellos para prestar os servicios con axilidade. 10 anos despois da entrada en vigor das directivas europeas sobre contratación pública, as propias institucións europeas, neste caso o Tribunal de Contas Europeo, está a poñer de manifesto que non se ten constatada unha mellora significativa do atractivo que inicialmente se preveía do que iba a supoñer a entrada en vigor da Lei de Contratación Pública. A modo de exemplo, os procedementos incrementaron a súa duración en máis dun 50% e nun 40% dos procedementos a concorrencia limitouse tan só a unha única oferta. Tal como se expón na moción que presentamos, está previsto que a Comisión Europea revise as directivas de contratación durante o ano 26 e que no ano 27 se publiquen unhas novas directivas. As conclusións ás que se chega no proxecto do informe que elaborou a Comisión non fan máis que poñer de manifesto as dificultades ás cales as administracións nos enfrontamos día a día, que, resumindo, as máis salientables son a complexidade burocrática. Vos vivístelo, nós estámoslo vivindo, e iso é dilatar moito os procesos. A escasa participación das PEMES, porque non teñen información, non saben manexar as plataformas e iso lle limita a hora de presentarse. E mesmo a imposibilidade que nos marca a propia lei de flexibilizar os prezos dos contratos para adaptalos ás novas situacións dos mercados. E xa algo, non por último e non menos importante, que é a imposibilidade de favorecer a participación das economías de proximidade nas licitacións. Vos o sabedes que é unha loita que temos, que moitas das nosas empresas asentadas na nosa área de influencia non se poden presentar. Polo tanto, consideramos que a contratación con estas limitacións e ademais da complexidade, a lentitude e que é moi transversal e que sempre fluctúa,
ao mesmo tempo é moi insegura desde o punto de vista xurídico. Son constantes as modificacións legislativas operadas por normativas sectoriais que van saindo, por exemplo, a Lei de Solos Contaminados, agora moi reciente, a Lei de Igualdade, a Lei de Acompañamento dos Orzamentos Xerais, e pola incesante actividade dos tribunais de recursos contractuais que nós desgraciadamente tivemos procesos, recordades o SAF, onde o Tazgal nos interrompeu avanzar no proceso, e isto limitan tamén que os contratos que salgan rápido. Como é coñecido para todos nós, esta complexidade repercute directamente na calidade dos servicios que prestamos e mesmo tamén na execución das obras ou na posta en marcha de novos proxectos, porque sempre nos van a ir marcando o ritmo de inicio de calquera actuación. Os procedementos alónganse e complícanse en casi todos os concellos e nós somos as administracións máis próximas aos cidadáns e somos os que temos que responder con axilidade ás necesidades dos nosos veciños e veciñas. Polo tanto, que consideramos que é preciso simplificar a normativa contractual e tamén consideramos que a revisión das directrices de contratación deben de tomar en consideración a capacidade das diversas administracións públicas e recoñecer a singularidade que temos a administración local, porque non todas dentro da administración local non todos temos a mesma capacidade. Somos concellos máis grandes, máis pequenos, e a lei non fai diferencias. O Goberno de España debe contribuír activamente na revisión das directivas de contratación pública, tomando en consideración esa idiosincrasia que temos as administracións locais e favorecendo o acceso das PEMEs ás licitacións. Así como tamén consideramos que é moi necesario telo en conta, instaurar mecanismos que favorezan a revitalización do comercio de proximidade, impulsar o desenvolvemento económico local, apoiar as pequenas empresas e asegurar que os servicios públicos cheguen con eficacia. Por todo isto, solicito o voto favorable desta moción, convencida de que vai a representar un paso firme cara a unha contratación pública máis xusta, transparente e eficaz. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Quen fala de vos? Ariana. Ariana, ten a palabra. Como era? 3 minutos ou como era? Vale, así 4 puntos a aclarar pola miña parte. Primeiro, recordar que esta lei é a Lei 9/2017 foi aprobada por M. Rajoy, teñámolo en conta. Logo, a intención é a transparencia, vou facer co diñeiro público, intentar evitar o fraude, intentar evitar os amiguismos neste tipo de contratos, que me parece bastante importante en concellos, sobre todo onde todos nos coñecemos, e toda modificación que se faga, polo tanto, para diminuir a burocracia e favorecer tanto a sociedade como a estas administracións locais e non tan a nivel local. As administracións en xeral que non sexan detrimento da transparencia, que, bueno, en fin. Hai tamén que recordar que esta transparencia non é precisamente na contratación o que máis exemplariza ao Partido Popular, porque de feito agora fai relativamente pouco pediuse unha comisión de investigación porque houbo a adxudicación de 1.360 contratos ao Grupo Eulen, que é o grupo da irmá do señor Feijóo, e entón, bueno, espetáronse 4,8 millóns de euros en 5 anos de contratos menores, esquivando a concorrencia pública, enlazando contratos, fragmentando, en fin. Entón, que nada do que se faga é modificar, nesa modificación desa lei, sexa para diminuir a transparencia, repito, porque tamén direi que as administracións públicas son unha ferramenta, é un dos grandes, un dos maiores axentes económicos que hai no país, no seu conxunto, é que poden mellorar moito a
que estou facendo? Vale, perdona. Que poden mellorar moito a sociedade en xeral. Entón, estas administracións, tanto a Xunta, deputacións, concellos, son tamén parte importante da economía do país, xeran moitísimos miles de empregos. Entón, eu vou repetir o que xa se dixo noutras institucións, que é que nós dende o BNG tratamos de que ese modelo ao final favoreza a sociedade no seu conxunto, tanto a nivel de país como a nivel de concello. Intentamos incluir cláusulas de igualdade de xénero, cláusulas medioambientais, garantir as condicións de traballo dignas nesas adxudicacións, favorecer a mellora sociolaboral da xente, das persoas que teñen discapacidade, incluir cláusulas lingüísticas. Bueno, pois a todo iso, a todas esas modificacións que se podían engadir nesta lei e que dende as administracións se podían levar a cabo dende a Xunta, nomeadamente, votouse que non. Agora, recentemente. Entón, as modificacións está todo ben, sí, é unha risa, a ti pega a risa, pero, bueno... Ariana, non fastidies. Bueno, eso foi presentado por o Bloque, foi votado como non polo Partido Popular. Entón, nós non imos repetir a súa xogada, imos apoiar esta moción, pero, bueno, tendo en conta que hai moito que mellorar nesas cláusulas, nada máis. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE. Ángel Álvarez ten a palabra. Moitas gracias. A ver, primeiro que nada, que é exactamente o que pedides? A reforma das directivas europeas de contratación pública ou a reforma da lei de contratos do sector público? A transposición desas directivas. Que é exactamente o que pedides na moción? Na orde do día falades da modificación da lei, pero aquí nos acordos o punto primeiro face de referencia a directivas de contratación pública. Cal das dúas cousas é a que pedides? Pero non é o mismo. A lei do sector de contratación... No, unha bebe da outra, pero non é o mismo solicitar que se modifiquen as directivas europeas, que despois habería unha transposición desa lei, estamos falando de moitísimos anos, a pedirlle ao goberno que modifique a lei de contratos do sector público. O sea, hai unha diferencia bastante importante e non está aclarada. En todo caso, nós estudiamos este informe, o informe do Tribunal de Contas, a verdade é que estamos de acordo e compartimos as conclusións deste informe e entendemos que en certa medida, en gran parte, non se cumpriron os obxectivos que se plantexaron nas directivas europeas sobre contratación pública. Entendemos que está ben que se revise toda a normativa, que se traballe para mellorar os aspectos que son mellorables e, sobre todo, está ben que teñamos en conta recomendacións dos órganos cualificados, como este Tribunal de Contas. A contratación pública, obviamente, ten que servir para satisfacer a necesidade dos administrados, aí seguramente todos estamos de acordo, pero tamén estaremos de acordo en que ten que ser garantista e que ten que servir para acadar os obxectivos de transparencia, de competencia e de eficiencia que promove a Unión Europea. Vamos a ser moi claros, este informe ten unha serie de conclusións e ningunha delas propón que se reforme ningunha directiva nin lei estatal, ningunha. O que sí que fai é unha serie de recomendacións, o que lle dice aos contratantes, ás administracións públicas, que apliquen criterios e boas prácticas. Isto é, a parte fai unha diferencia moi clara este informe entre as administracións que aplican boas prácticas e as que non as aplican. Entre as malas prácticas que cita este informe e que son habituais en moitas administracións e que tamén se dan neste Concello está o abuso do contrato menor, que aquí se ten sinalado en informes de intervención, a pouca participación das pymes, o 90% dos contratos deste Concello acaban en mans de moi pouquiñas empresas, o nulo uso de criterios estratégicos, facía referencia a Ariadna a eso, e aquí o sinala este informe, non sei por que facíalles gracia, pero é verdad que vostedes que contrato deste Concello inclúe criterios sociais, criterios de inclusión. Insisto, que este informe non recomenda en ningún caso modificar ninguna directiva
como dicía, non propón en ningún momento modificar directivas comunitarias, insiste na necesidade de aplicar boas prácticas nas administracións públicas. De feito, fai unha serie de recomendacións que podemos aplicar desde este Concello mañá mesmo. Moitas recomendacións que mellorarían a contratación pública. E eu penso que, desde logo, deberíamos empezar por aí, facer as cousas que están na nosa man, as cousas que recomenda o propio informe que citan vostedes na súa moción, antes de pedir que se modifiquen directivas europeas ou leis estatais, que nós estamos, xa digo, a favor de que se revisen, pero que é un procedimento infinitamente máis lento e complexo, unha tarea titánica. E, bueno, nada máis, non me vou estender neste debate porque realmente é un asunto extremadamente denso. Solo eu faría unha petición. Cando veñan debates deste calado, no que hai que revisar 3 directivas europeas, unha lei estatal, un informe do Tribunal de Contas, que son máis de 600 follas de documentación dunha complexidade técnica importante. Si queremos que haxa un debate sincero, eu creo que é importante falalo antes cos grupos e dar tempo a estudiar esta documentación, porque 2 semanas cunhas festas de la LIN no medio, eu creo que non é tempo de abondo para abordar este asunto que a mí me parece extremadamente complexo. Nada máis. Gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra o alcalde da película El lamento de las vacas. Pesadelo das vacas. Oye, a ver que papel vas a facer aí. Eu xa lle dixen diante do presidente da Xunta que me parecía xusto que eu Perdona, espera que cortei, é que cando lle dei o tempo. Que eu sexa na ficción e vostede na realidade, me parece un acordo xusto. Miren, como decía o representante do Anxo, o representante do PSDG, que creo que tivo unha moi boa intervención, este é un debate moi amplo, é un debate que calquera que tivésemos a oportunidade de gobernar nos preocupa porque o sufrimos, evidentemente, e eu creo que sí é certo, isto cánsase de decilo sempre o actual alcalde, o alcalde da realidade, de que a excesiva burocracia está poñendo en perigo poderlle dar para adiante un montón de cuestións, tanto a nivel fondos europeos como a propia contratación das diferentes administracións ás necesidades dos veciños. Pero tamén debo decir que efectivamente dá para un estudo moi amplo e para un debate moi amplo, seguramente a outros niveis tamén supramunicipais, que todo isto seguramente pola cantidade, e non me gusta utilizar este tipo de terminoloxía, pero vou non facer, coloquial, de barrabasadas que se teñen feito tamén dende diferentes administracións coas contratacións. E todos sabemos que hai cuestións durante moitísimos anos, non falo do Concello de Lalín, falo en xeral, de contratacións máis que duvidosas que remataron nos tribunais e que, polo tanto, como decía Anxo, é necesario un sistema garantista que o que faga é poder frear determinado tipo de abusos que fan os gobernos en canto ás contratacións. E creo que se hai este tipo de normativas, este tipo de directivas, é precisamente para frenar o que se leva facendo durante moitísimo tempo. E estamos vendo como moitísimos concellos, de xeito curioso, caen as contratacións sempre ás mesmas firmas. Estamos vendo como se convida a firmas a facer as súas ofertas e chegan ofertas de sitios insospeitados que non teñen nada que ver, pois, por exemplo, con este pobo, e hai unha máis deste pobo, firmas de Valencia, perdón, de Zamora, de Valladolid, e unha de Lalín. O sea, estamos vendo cousas pois bastante curiosas durante anos e anos, non? Estamos vendo como os concellos volven a estar coa regla de gasto precisamente polos desmans que se fixeron durante moitos anos tamén no gasto público, non? Tamén é a única administración que está a día de hoxe, perdón polo termo de novo, capada para poder facer determinado tipo de gastos, mentres a autonomía e o conxunto de Estado podense estar endebedando en cuantías seguramente insoportables que acabamos pagando cos impostos todos os galegos, non? E, polo tanto, nos mostramos
o noso voto a favor da iniciativa do Partido Popular. Perdón. Tamén lles pedimos que reflexionen do porqué deste tipo de cuestións, pero sí que estamos de acordo en trasladar ao Goberno do Estado de que é máis que necesaria unha reforma, evidentemente, para poder facilitar a contratación pública e que non se perdan importantes posibilidades. Moitas gracias. Gracias. Turno para a Tenente Alcalde, Maripaz. Ben, se aquí se menciona o Tribunal de Contas é porque desa análise que fai é a realidade que día a día estamos vivindo nós aquí como administración local que somos en todos os procesos de licitación. O que se trata aquí é de manifestar o impedimento que temos para levar a cabo e cumplir con esa transparencia, eficiencia e equidade que é o que é a nosa responsabilidade en calquer dos procesos que se licita. Evidentemente, claro que isto require un estudio profundo, un estudio de detalle e que o noso estudio é o día a día, esas dificultades que temos, algo que despois máis alá xa non nos corresponde, pero si temos a capacidade de ser ese altavoz que lles faga a quen ten a responsabilidade nos lugares que agora corresponda, pois ter en conta o que padecemos. Ademais, a proposta esta o que pretende é, como dixen, e, bueno, despois de escoitado, coincidimos todos que os procesos administrativos se van a fortalecer e vai nos a dar tamén ese traslado de confianza na nosa veciñanza. Desde logo, porque estes 10 anos deron para así analizalo e a propia realidade. Xa digo, vos vivístelo, nós tamén, e non mellora, senón que interrumpe cada vez con máis convocatorias de axudas de fondos europeos, temos que adecuarnos a novas formas de traballar, temos que familiarizarnos con novos conceptos, porque Minerva, que é Minerva? Pois parece un nombre femenino, pero é unha aplicación, é unha ferramenta que te obliga a utilizala. Digo eso por poñer un de tantos exemplos. Entonces, é unha forma de traballar que te limita, porque non hai uns plazos que cumplir e non salen, e a veces incluso de ter que cumplir a contratación pública, veste casi abocado a perder algún tipo de subvención porque non chegas en plazo, non vai paralelo unha cuestión da outra. Entonces, digo así, nós o que pretendemos é garantir entre todo xa o que dixen, que cada euro que se invirta, que sea realmente buscando interés xeral e obviando calquer mala práctica que non procede. Eu creo que estamos, despois de escoitarvos, estamos todos na mesma línea e, bueno, agradezco esa resposta e esa revisión tamén que cada un de nós facemos do traballo feito que se está a levar en contratación. Eu podo vos decir que aquí no noso Concello ahora mismo poden estar en vigor máis de 50 contratos. Eso supón o que mencionaba, unha carga burocrática tremenda, que non é solamente do persoal que está en contratación, sino que conleva cada un dos departamentos, porque cada contrato é dunha área determinada, hai desde obras, hai servicios, hai contratos que se manteñen no tempo, iso leva aparellado todo o que é o propio funcionamento do Concello, que interrumpe avanzar en calquera outra das facetas diarias, xa non nada que decir de secretaría e intervención. Entón, bueno, esta é unha reflexión que creo que nos compete si facela, Anxo, facer esa reflexión das dificultades e das trabas que temos. E mencionaba tamén a forma de traballar que nos indican a nós como un concello de 20.000 é igual con un concello de 3.000, que é igual con un concello de 100.000, e a capacidade técnica non é igual. E, bueno, eso limita. E que decir, nós somos de Lalín e queremos favorecer as empresas que están en Lalín, pero vos sabedes perfectamente que non podemos poñer nunha licitación unha empresa que poida estar asentada, con todo o respeto aos que son fora de Lalín, pero... Entonces, bueno, pode ser un exemplo de moitos, e vos sabedelo perfectamente. E
E sin máis, pois, bueno, pois eso, que sigo mantendo que esta modificación marcaría un paso firme a unha nova forma de traballar que nos teñan en conta as administracións que estamos manexando esta lei. Eu non teño nada máis. Moitas gracias. Ben, para rematar o debate deste punto, quero deixar claro dúas cousas. A primeira, que Europa vai cara ao carallo, cara ao abismo, con toda esta basura de burocracia que nos poñen para saltar, que é un parapeto insondable. Europa dentro de pouco vai ser unha merda espetada nun pau seco. Porque non se dá competido. Dedicámonos solo a regular, exclusivamente a regular. E os outros a producir. E claro, quen le vas de ganar? Xa se sabe. Vivimos en Europa, e somos Europa, e Europa, cun criterio, desde o meu punto de vista, totalmente erróneo, non se dá conta que está no mundo global, donde está nunha jungla donde hai lobos, ou compites cos lobos, ou papante, e a Europa xa nos teñen media papada. Sabedes cando te empezan a comer polos pés? A Europa xa están comendo polos pés. O resto do mundo. Xa non pintamos nada, nin siquiera para os Estados Unidos. Xa non nos consideran nin siquiera un socio fiable. Somos, bueno, en teoría, é o sitio máis guai do mundo mundial, pero, curiosamente, cada paso perdemos influencia no mundo. Si é certo que temos unha cultura milenaria que non necesita demostración, temos unhas cidades maravillosas, pero sabedes unha cousa? Cando nos demos conta, están nos comendo polos pés e paparánnos o resto do corpo que nos queda. Porque ao final, cando un se cree que é o máis guai do mundo, ocurren estas cousas. Por lo tanto, toda a capilarización que fai as normativas europeas, feitas cun criterio absolutamente ridículo, donde pensan que só hai que regular e non producir, lévannos á situación que hai ahora mismo. Nos aceptamos todo, capilariza todo cara a nós, entra en Europa todo o que queira entrar, non hai ningún tipo de parapeto como poñen outros países, e ao final, en que estamos convertindo este país a máis Europa? No que estamos convertindo. E despois, hai outro problema. Por eso esta moción, a moción, sei que vale para pouco. Vale para sensibilizar de que estamos, os munícipes estamos hasta aquí, de que nos poñan parapetos para saltar. Cada vez que o Parlamento español e cada vez que o Parlamento galego se pon a legislar, os concellos temos que botarnos a temblar. Porque sabemos que ou na maza ou na espadela vai nos caer un lamboirazo. Sempre. Sempre. Porque nós non temos normativa. Quen fai a normativa son os parlamentos nacionais e autonómicos. E lexislan para nós, sin ternos en conta para nada. Toda a normativa que nos meten encima, a nos condicionanos despois a hora de prestar os servicios. Poño vos o exemplo. Lembrome cando Zapatero, ínclito e nunca ben ponderado, José Luis Rodríguez Zapatero, nos chamou a Moncloa, eu daquela estaba na executiva da FEN, para decirnos, a lei da dependencia é unha boa lei, pero alcaldes, vos tranquilos, non ides pagar un peso. O 50% vai no pagar o Estado e o 50% vai no pagar as autonomías. Mentira. Tomáronnos o pelo. O Estado está pagando, polo que di a Xunta, sobre un 18%, e, ao final, quen paga a lei da dependencia? Quen paga o pato? Os concellos. Competencia envenenada. Ese é o que non queremos. Por lo tanto, a ver, nós queremos poñer con esta moción o grito no ceo dicindo que nos están machacando ca burocracia que hai neste mundo europeo e española e que, por favor, facerlle unha chamada a España. Mirade, cando hai que unha transposición, eso non é que eu sea máis listo que ninguén, pero damos a experiencia. Cando hai unha transposición dunha directiva europea, ocurren dúas cousas en Europa. Uns países como España, porque somos Quijotes, somos o llanero solitario,
unha normativa como nos levámola ao tope de gama, ala carallo, éramos poucos e parou a boa. Resulta que Portugal, que é Europa igual que a nós, leva o mínimo legal. Que ocorre? Que Portugal funciona mellor que a nós no que toma a burocracia, sendo igual a Europa que a nós. E deles debíamos tomar exemplo. As normativas europeas cóllenas con pinzas e din eu vou a cumplir o xustiño. Pero claro, chega uns Quijotes españois, entón aí xa sacamos peito. Como imos ser normais en medio ambiente? O tope de gama, que? Non queres caldo? 7 tazas, home. E ao final, que están facendo? Están facendo un país que cada paso somos menos competitivos. E imos morrer de fame no aire, co leñazo que nos van dar o resto do mundo. Así que, basicamente, esta moción é para decir que a lei de contratos do Estado valeu para meternos en cintura e non nos deixar facer as cousas ás administracións locales. Meternos en cintura a administración local. Non nos meteron en cintura as autonomías, ni moito menos ao Estado. Esa lei foi feita nunha época de moita crisis. Íbamos ir ao borde. É certo que a fixo o meu partido. Estábamos ao borde do rescate e había que limitar o gasto. Pero, cal é o problema? A min pareceme moi ben que cando estábamos ao borde do rescato, despois do goberno de Rodríguez Zapatero, pois caixa que tomaron as medidas drásticas se non íbamos ao rescate. Pero, oye, cando pasou un tempo, haberá que levantalas, digo eu. Porque botaban a culpa ao Partido Popular, pero despois o PSOE leva gobernando agora 7 anos e non levantou prácticamente ninguna medida. E iso é malo. Iso é malo porque había que levantalas, porque o que valeu esa medida foi para meternos en cintura aos concellos e ás diputacións, non valeu para meter en cintura como querían as autonomías que non lle fixeron nin caso. De feito, a autonomía seguiu gastando, e o Estado tampouco fixo caso. É dicir, das 3 administracións, estatal, autonómica e local, quen pagamos o pato fomos a administración local, exclusivamente. Quen corrixeu o déficit de España foi a administración local, poñéndonos trabas para non nos deixar gastar o que era noso. Que é iso de que non se pode gastar o remanente? Onde se veu que se eu aforro non podo gastar o que aforro porque teño que arreglarlle o problema ao que non aforra? Estamos de broma ou que? Estáse falando ahora da administración autonómica. Moi ben, ala, o Estado, o goberno do PSOE, para intentar estar 5 minutos máis na Moncloa, como pacta co demo, e co tema dos cataláns, agarra e vaille condonar a deuda ás autonomías. E aos concellos que? Por que non nos condonan a deuda aos concellos? Que somos? O patiño feo? Somos a última carta da baraxa? Pois ese é o que está pasando. A lei de administración, a lei de contratos do Estado é leonina para os concellos. E nós ainda menos mal, que ainda nos defendemos. Pero un concello pequeno vai cumplir a normativa. Non dá, porque senón non fai nada. Bueno, tamén é unha fórmula boa, ten unha cousa boa, para que se fusionen algún día os concellos, que tampouco sería malo. E con isto termina a miña intervención dicindo que esta é unha pica para decir, oiga, estamos hasta as narices, tomen medidas porque o traballo que nos poñen burocrático perdemos máis tempo. É o clásico exemplo galego donde costa máis a corda que a vaca. E a vaca é o principal, a corda é o que se tira dela. Ben, pasamos a votalo. Non teñas medo que eu teño sentido común de todos. O que digo penso, non penses que eu digo aquí para fazer teatro. Non. Eu penso, o que dixen de Europa penso. Penso de verdad. O que dixen de España penso de verdad. E é certo que nós imos sempre ao tope das transposicións das directivas europeas. E Portugal vai ao mínimo. Sabes cal é a diferencia? Con unha empresa que se instalar en Portugal, ela vai menos da mitad do tempo de instalarse en España. Eso é bo para nós. Eso é malo. Iso é unha desgracia. Faltame un voto. Ahora, votos emitidos, 19 votos emitidos, a favor os 19, ningún abstención, nin ningún voto en contra. Gracias. Imos ca seguinte moción. Moción de compromiso para a creación dunha brigada comarcal de prevención de extinción de incendios. Ten a palabra Rafael. Bueno, primeiro, dúas cousas.
felicitar a toda a xente, estas persoas en Lalín que se dedican a facer Instagram e TikTok, teñen un material inmellorable de aquí ao ano 2036, despois da súa intervención, que non sei como cualificala dentro do respeto e o afecto que lle teño, pero que vanse poñer as botas de aquí ao 2036. Tamén sale Abelino de vez en cando. Eso, bons días, Teresa. Non, que eso xa perdeu interés, eso xa non se leva. Bueno, eu creo que sí. Segundo, miren, creo que un dos principais problemas, creo que estaremos todos de acordo cara aos próximos anos, vai ser toda a cuestión relacionada cos incendios, non? Estamos vendo como é un problema grave. Lalín tivo a sorte de librar de casualidade, igual que lle pasou a outros concellos este verán, non así os concellos irmáns de Dozón e Agolada, onte mesmo volvían a estar afectados pola vaga de lumes, e eu creo que estamos acostumados a falar de Santa Bárbara despois cando trona, pero que sí que debemos tomar medidas na medida das nosas capacidades precisamente para facer políticas axeitadas tanto de prevención como de extinción dende as distintas administracións públicas. Estamos vendo como gustaríame que lle trasladase o señor alcalde de Lalín ao presidente da Mancomunidade, que lle trasladase a necesidade de que a Mancomunidade dentro deste novo período no que din que quere coller máis competencias, máis importancia, estar máis organizada, ser máis grande, pois a posibilidade de crear unha brigada da Mancomunidade, sobre todo, quero decir, para a prevención durante todo o outono e inverno, e despois, lóxicamente, o gallá non tivesen que actuar no verán ou na primavera para a súa extinción. Estamos vendo como hai propostas en riba da mesa que eu comparto, que me parecen interesantes, como que a Estrada ou Forcarei se unan a Mancomunidade do Deza, que volvan Dozón e Agolada. Eu comparto totalmente este criterio, pero estamos vendo tamén como o propio goberno galego está pedindo que unha base da UME se instale en Ourense, cuestión que no seu día o propio Mariano Rajoy, o goberno de Mariano Rajoy, negoulle a Galicia, e cuestión na que eu concordo, que a necesidade desta UME, e eu creo que se pode coordinar precisamente dentro da Mancomunidade con máis recursos, tamén con máis territorio, porque a Mancomunidade que se está empezando a plantexar en estes momentos, estamos falando de que afecta a unhas 60.000 persoas, 800 km cuadrados, polo tanto hai máis extensión e polo tanto teremos outro tipo de necesidades. Eu creo que estaría ben coordinar esta posibilidade desta brigada potente coa propia Xunta de Galicia ou incluso co Estado, que non estaría de máis. Estamos vendo como o BNG no Parlamento Galego pediu unha comisión de investigación sobre os incendios que non se levou adiante. Eu estou a favor, tamén quero lembrar a famosa frase de Churchill de que se non queres que se coñeza a realidade das cousas, fai unha comisión de investigación. Eso tamén está pasando históricamente tamén en Galicia e tamén nos concellos, pero eu creo que este problema é un dos problemas máis serios que imos ter por culpa do cambio climático durante as próximas décadas, por culpa da política que se estivo levando durante moitísimos anos con cuestións como o eucalipto, centrar sempre na extinción e non na prevención. E, polo tanto, considero que, coordinando coa Xunta de Galicia ou o propio Estado, se pode trasladar dentro do Concello de Lalín unha proposta á Mancomunidade de que nos próximos anos se dote deste servicio seguramente tan necesario, por desgraza, para os veciños e veciñas desta mancomunidade potencial de 60.000 persoas. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Ben, eu creo que se algo quedou claro, desgraciadamente, neste verán, con esta vaga de lumes, foi o fracaso estrepitoso da política forestal da Xunta de Galiza, onde amosou o que crearon foi un auténtico polvorín, co que xerou o abandono do monte, non? E tamén, desde logo, o modelo fracasado que vostedes teñen respecto a visión de como se ten que loitar contra o lume, en que época se ten, obviamente, que loitar, e tamén, porque non imos negar a maior, que para nós é fundamental, que o xeito máis efectivo, incluso nos hoxe teremos unha moción nese sentido,
que é o xeito máis efectivo de loitar contra o lume ter un rural vivo, non? Eu creo que as consecuencias que se están pagando no tema do lume precisamente directas disto, non? Ben, para nós, as brigadas municipais, eu creo que calquer experto ou experta pode coincidir, non son ni moitísimo menos a solución ao problema, mas sí que vemos interesante a proposta de compromiso. Bueno, primeiro, dubidamos clarísimamente, e anos tivo esta mancomunidade e décadas para demostrar que era útil para algo, xa se nos esgotou a capacidade de darle unha máis mínima credibilidade a esta mancomunidade, pero, en todo caso, bueno, vemos como a falta de funcionalidade e de sentido repítese ano tras ano, tendo un comportamento e unha dinámica totalmente deficitaria, e crear este tipo de brigadas nos, desde logo, o enfoque que lle daríamos pois sería, obviamente, unha brigada que tería que ser con carácter permanente, unha brigada que, desde logo, como decían Rafa na súa intervención, que primara, obviamente, a prevención sobre o que é a extinción. O importante son os traballos de prevención. O lume, todos e todas, creo que a día de hoxe temos claro que se apaga no inverno e non, desde logo, no verán. Entendemos, e por iso decimos que as brigadas municipais ou outro tipo de brigadas non son a solución, porque vemos como están conformadas, con poucos medios, con pouca profesionalidade en algúns ou moitos casos, por lo tanto, nos entendemos que habería que dotala. Por iso dubidamos, ainda que hoxe aproben isto aquí, que nunca van facer isto, que, desde logo, habería que dotala dunhos medios moi potentes, unhos medios de estabilidade, non como vostedes fan de, bueno, pois ter 2-3 meses unha brigadiña que, desde logo, se demostra que non vale para nada, sin coordinación, sin formación real, sin os medios necesarios. Por lo tanto, entendemos... Era Paco. Remato enseguida. Entendemos que sería fundamental que tivera pois esa operatividade de todo o ano, desa profesionalidade, desa formación, desa dotación de medios, e que, desde logo, fose pública, faltaría máis, non? E depois unha cousa moi importante para nós, que a experiencia tamén creo que nos lo di, que, desde logo, baixo a coordinación absoluta dun só mando, non? Neste caso é a Xunta de Galicia. Para nós é fundamental esta cuestión e, polo tanto, bueno, entendemos que sería nesas coordenadas unha iniciativa importante. Gracias, Paco. Turno para o PSOE. Ten a palabra Mario López. Grazas. Moi bo día. Nos, desde o noso grupo, sí que queremos defender esta moción porque creemos que é unha proposta realista, necesaria e beneficiosa, pero tamén decimos que as brigadas teñen que estar dotadas de medios importantes e durante todo o ano, non só antes do brao. Todos coñecemos a realidade. Galicia, en particular, o noso municipio, viven coa amenaza dos incendios forestais. Lalín ten miles de hectáreas de monte e unha poboación moi dispersa, o que nos fai especialmente vulnerables. Non falamos dun problema lonxano, falamos da seguridade das nosas casas, das nosas aldeas, as explotacións agrícolas e gandeiras e tamén do noso patrimonio natural. Nestas situacións, o que marca a diferencia é a rapidez da resposta. Moitas veces, casi sempre, dependemos de brigadas externas, que tardan en chegar, e todos sabemos que en un incendio cada minuto conta. E contar cunha brigada municipal suporá gañar tempo e reforzar a protección dos nosos veciños e veciñas. Pero non é só apagar lumes, trátase tamén de previlos. Unha brigada local poderá traballar durante o resto de ano nas labores de desbroce, limpiando franxas, vigilancia e reducimos así o risco. Ademais, esta medida pode xerar emprego local vinculado ao cuidado do monte. A medio e longo prazo, invertir en prevención é moito máis barato que afrontar as consecuencias de un gran incendio. Menos daños materiais, menos gastos en reparación, menos impacto ambiental, en definitiva, máis seguridade e máis tranquilidade para todos e todas. Por lo tanto, nos anunciamos o noso voto a favor desta moción, faltaría máis. Esta proposta va máis alá de cores políticas.
Trátase de protexer a vida, as casas, o entorno dos nosos veciños e veciñas, que os recentes incendios que desgraciadamente sufrimos en Galicia sexan un verdadeiro punto de inflexión para que a partir de agora a prevención e a xestión forestal se convirtan nunha prioridade de futuro. Lalín merece dar un paso adiante na defensa do seu territorio. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Turno para o Partido Popular. Pablo Areán ten a palabra. Bos días a todos. Bueno, en primeiro lugar, quero expresar o noso apoio a todas as persoas afectadas pola vaga de incendios, amosar a nosa condena por todos os actos irresponsables que son os que provocan a maioría dos incendios que acontecen, especialmente aqueles que son provocados a propósito da conciencia. E tamén o recoñecemento a todas aquelas persoas que traballan na extinción e na vixiancia, como son as brigadas, os axentes medioambientais, todos os servicios de emerxencia en xeral, tamén os veciños que se sumaron aos postos de mando para botar unha man e tamén aqueles que se arriscaron a facelo pola súa conta cos seus medios, todos eles tuveron unha parte importante na extinción dos lumes. Pero, efectivamente, como decía o señor Cuíña, en Lalín tivemos sorte este ano. Tivemos sorte porque houve varios focos, en todos podemos chegar en un tempo bastante rápido, actuamos limitando bastante os danos. Isto tamén foi posible porque tiñamos xa contratada a nosa brigada municipal e porque tamén todos os servicios de emerxencias estaban xa activos en previsión pola vaga de calor, pola sequía que estábamos a atravesar e vindo sobre todo esta primavera, ese inverno que tuvemos especialmente chuvioso, que foi un caldo de cultivo especial para todo isto. Este ano a nosa brigada fixe un traballo encomiable. Actuamos, aparte do noso concello, nos concellos de Dozón, Agolada, Vila de Cruces, Silleda, Rodeiro, Forcarei, A Estrada, é dicir, un ámbito moi grande. Fomos os primeiros en chegar a gran parte dos focos nos que actuamos. Tivemos unha labor moi importante e determinante nas labores de extinción e de vixiancia. Estamos a facer tamén unha cantidade importante de desbroces preventivos. Tamén xeramos un programa especial de voluntariado para canalizar ese sentimento que está collendo cada vez máis forza na nosa sociedade. Estamos en contacto con empresarios e con cooperativas precisamente para canalizarlo. Parece que os expertos coinciden todos en que esta situación chegou para quedarse, a partir de ahora será cada vez máis habitual, entonces cobran máis importancia tamén estes traballos das brigadas e destes equipos. Pero o certo é que non todos os concellos contratan estas brigadas municipais. Algúns pode ser por levar a contraria, pero a gran maioría realmente coincidimos en algo común, a dificultade que temos en contratar, en atopar ese persoal, en contratar as brigadas. Ben porque non conseguimos completar os equipos, porque a xente non ten a cualificación suficiente, ou incluso porque moitos deles abandonan o seu posto, deixan o seu posto por outros traballos a mitad de contrato, coa imposibilidade que supón tamén recuperar esta persoa. Nós estamos de acordo con esta proposta, votarémola a favor, porque, ademais, como estou dicindo, a nosa brigada xa está facendo un traballo realmente supramunicipal. Entendemos que poderíase xestionar de forma máis correcta a través da mancomunidade, non desta mancomunidade que temos agora, a pequena, reducida que temos agora, senón senón, decía, non desde a mancomunidade que temos ahora reducida, senón da mancomunidade máis grande que temos idea de facer, que pretendemos facer coa unión de máis concellos, se fora posible. E nós o que propoñemos, efectivamente, o que estamos de acordo en crear non unha, senón posiblemente dúas brigadas para poder cubrir todo ese territorio, pero sempre cando, efectivamente, os demais concellos estén de acordo nesa mancomunidade. Nós estamos de acordo con esta moción, creemos que un dos exemplos do que podemos conseguir con esta mancomunidade quizáis é onde debemos efectivamente camiñar todos xuntos. Moitas grazas. Gracias. Turno para Rafa Cuña. Pois moitas gracias. Vexo que a intelixencia política funciona, as cuestións por riba do interese partidario en este caso tamén. Eu quero agradecer a todo o pleno que se acepte a proposta de compromiso, os termos que compartimos tanto co BNG como o PSDG como o Partido Popular. E eu incidir daqui que, efectivamente, como decía ahora Pablo Areán, é un problema que, por desgracia, veu para quedarse. É un problema que temos que estar absolutamente concienciados e todos da man. Eu creo que dende organismos supramunicipais como unha mancomunidade potente, ben dotada,
pódense dar solucións a esta cuestión. Pero eu quero trasladar, como tamén me decía moi ben Paco Vilariño, a necesidade absoluta de que esta brigada ou dúas brigadas, con tal de que estén coordinadas pola propia Xunta de Galicia e a Mancomunidade, a min isto non é o que me preocupa, que estén todo o ano en cuestións de prevención. A prevención é absolutamente fundamental para intentar baixar a porcentaxe de terror que se vai seguir vendo perxudicado, porque isto evidentemente non vai a ser a panacea da solución desta cuestión, por desgraza, non? Pero estamos vendo, e por certo, fixo vostede unha introducción máis ou menos larga sobre a actividade da brigada municipal, eu non o poño en cuestión. Ademais, todo o contrario, calquera esforzo que se faga dentro da brigada municipal de Lalín é de agradecer, e así o fago, así o traslado tamén. Pero estamos falando dun problema estrutural, non é un problema puntual. E, polo tanto, se estamos todos de acordo, imos da man, é o que lle pido ao señor alcalde que traslade ao presidente da Mancomunidade, que seguramente o trata bastante, para poder abrir esta posibilidade con os concellos que se poidan adherir nun futuro o gallaque próximo para facer unha mancomunidade forte que realmente poda dotar de servicios necesarios a máis de 60.000 persoas e 800 km². Moitas gracias. Ben, eu comprometo-me a fazer a xestión, sin dúbida, por eso aprobamos a moción, pero do resultado non me comprometo a nada, obviamente, vai ser o que digan os alcaldes. Primeiro, a Mancomunidade de Deza actual, sabedes as vicisitudes desde que naceu. Naceu, logo foi o Concello de Ozón, logo foi o Concello de Golada, e agora quedamos 4 concellos. Estamos bastante satisfeitos, porque foi moi bo crear a segunda brigada. Teño que dicirle ao señor Vilariño que antes tiñamos 1 meses, pero agora témola todo o ano. É dicir, agora a Mancomunidade ten 2 brigadas, unha para Lalín e outra para os outros 3. É dicir, antes tiñamos máis ou menos 4 meses ao ano a brigada na Lalín. Ahora témola os 12 meses. Por lo tanto, xa se mellorou algo desde que empezou esta xestión miña, e non é por botarme flores, pero algo melloramos. Creo que pa ben. Queremos ser máis ambiciosos e queremos ser unha das mancomunidades que funcione ben. Aquí é que mellor funciona, hai que reconocelo, que é a do Salnés. É a mellor de Galicia e das mellores de España. Para que teñades un dato, a Mancomunidade de Deza, como casi todas as mancomunidades, funcionan exclusivamente co que aportan os socios. Exclusivamente. No caso noso, cada concello pon un porcentaxe. Na do Salnés, comentábanos o presidente, a malo xerente, un día que tivemos aquí unha reunión co secretario general e máis cos alcaldes, de feito fomos a facer unha visita aos alcaldes, comentábanos que os concellos poñen aproximadamente sobre 1,5 millón de euros, e a Mancomunidade estaba xestionando no presuposto deste ano 10 millóns de euros. É dicir, fixadevos a diferencia. Temos unha folla de ruta que é parecernos o máximo posible a esa Mancomunidade, pero claro, leva 30 anos funcionando. A nos para chegar a ese nivel de funcionamento non nos fan falta 30 anos porque xa está inventado, pero vai nos facer falta un tempo prudencial. Pero quero dicir que é unha fórmula moi válida o da nova Mancomunidade, porque xa que é o de fusións de municipios que saben que é o que eu quero, é o que respiro, é moi difícil de darse porque son todo ventaxas, menos un inconvinte, o inconvinte político, o inconvinte das poltronas. Somos 6 alcaldes, para facer aquí o do Deza, quedaría un, somos 6 corporacións, quedaría unha. Encima, a nova corporación só sería o mismo que ten o Xelalín, 21 concelleiros, porque non pasaríamos dos 50.000 habitantes. Falo, por exemplo, daquele propósito que fixéramos nós, aquela proposta de Concello do Deza. Sería ideal, pero hai un problema que é político. Administrativamente é posible, políticamente non é posible, de momento. Eu confío que algún día será. Entón, como non hai fusións de municipios que viábelas, isto é o método menos malo para poder prestar servicios e ser como unha interposta entre a Diputación, é dicir, habría a Administración Estatal, Autonómica, ou sea, para facer obras, para facer cousas nos concellos. A Administración Estatal, a Administración Autonómica, a Administración Provincial, a Administración Mancomunidade e o Concello. Bueno, é un escalón máis e é unha percha máis. Imaginadvos que eses concellos que poñen 1,5 millón e xestionan 10 millóns, o resto consiguen de fondos europeos, da Xunta, da Diputación, etc., etc. E incluso tamén de empresas privadas. Entón, por esa vía vamos,
e cando se faga esta mancomunidade, que espero poder levála a cabo, espero, confío, bueno, a alcaldesa de Forcarei non falei con ela, anterior falei con ela e me dito que sí, que estaba disposta a entrar a Forcarei, agora teño que falar ca nova, supoño que tampouco debería haber moito problema, e entonces faríamos unha mancomunidade dos 9 concellos do norte provincial e iríamos da mao dos Salnés. Entre ambos os dous, pois, poderíamos facer programas parecidos. Eles teñen moito presuposto porque teñen o tema da auga, nós non o teríamos, porque eles a auga, como teñen outra problemática, pois traballa a mancomunidade, polo tanto, iso dalle un presuposto moi elevado, porque o tema da auga potable, pois, xenera moitos ingresos, moitos recursos, máis que moitos ingresos. Entón, trasladareillo ao Gallá, porque eu creo que aquí no norte, decías, como empezaches a intervención, Rafa, dicindo que tiñamos 1000 kilómetros cuadrados, mentres ibas, eu tamén tiña curiosidade, mentres ibas falando, fume agora o ChatGPT, agora é todo, é o rei do mambo, pregunteille, e temos entre os 9 concellos de 6, 7, 8, entre os 8 concellos, somos 6, 7, 8, sí. Entre os 8 concellos, porque éramos 9 con Cerdedo, pero Cerdedo ahora está en Pontevedra. Entre os 9 concellos temos 1.500 kilómetros cuadrados, 1.509, 1.509 con 43. Sí, 1.500. No, pero quero dicir que vai a extensión, somos case un tercio da provincia de Pontevedra, e con menos población. Non, sin Cotobade. Os 8 concellos, o sea, os 6 do Deza, máis a estrada de Forcarei, somos 1.509 con 43 kilómetros cuadrados, exactamente. Que eu non o sabía, agora xa me queda na cabeza os kilómetros cuadrados. Sería a mancomunidade máis grande do país, en extensión, en población non, obviamente. Eso ten que ser. Eso, como din os portugueses, o máis grande do mundo. O mellor cocido do mundo, din eles que teñen o mellor cocido do mundo. Entón, nós tamén decimos que é o mellor cocido do mundo. Ben, estamos de acordo o Gallá, porque, ademais, se se fai a nivel da nova mancomunidade, pois podríanse facer ao mellor, en vez dunha brigada, dúas, e que se complementaran. Unha, por exemplo, que actuar basicamente, unha basicamente que funcionaran de Tabeirós, en Tabeirós, e outra en Deza, que se complementaran as dúas. Como fixemos este ano que a de Lalín foi a pagar lumes á estrada, a Forcarei, como é normal. Entón, se cadra aquí fan falta dúas, porque esta extensión, 1.500 kilómetros, donde hai unha cantidad de monte impresionante, pois xa me dirás. Non... como che dixen antes, din nos cambotes e eu suscribo, hai que dar e tir. Se queres a grade que leva os torros todos, non é boa grade. A grade ten que quitar, romper os torros, pero deixar algún torronciño polo camiño. Se leva os torros todos en boleca, ou se en boleca non fai un bolo, fastidia, se xa non agrada. A grade xa non agrada. Ti sabes o que é unha grade? Ben, votamos, estamos todos de acordo. Votación, por favor. Faltanme 2 votos. Pois eu dei, prometo que lle dei. Bueno, de feito estou lle dando, non vai. Agora sí, agora se foi. Agora veu Teresa. Vale, 20 votos emitidos. Éramos 19, entonces... Votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Imos ca moción seguinte, moción do PSD e PSOE, para a ampliación das axudas municipais e a atención do carné de conducir a todas as idades co especial obxectivo de apoiar a población migrante. Ten a palabra Anxo. Moitas gracias. A ver, antes de nada, porque vou ser moi breve na moción, esta mañá vin nas redes sociales que sabedes que hai unha bandeira de Palestina pintada no calisón que va da Plaza das Pipas á rúa principal que conecta eses dous espazos. Esta bandeira apareceu pintada de negro, tamén apareceu borrada a palabra Palestina. Eu non quero facer ningún tipo de confrontación con este asunto porque sei que todos aquí estamos... Claro que pasou esta noite.
Eu vino esta mañá nas redes sociales, efectivamente, vino por aí que eu compartía xente. Eu sei que aquí todos estamos en contra. Aquilo estaba de vello moito antes do conflito. A bandeira palestina ali está desde aí anos, non é unha cousa de agora. Sí. Quero dicir que apareceu, se non foi esta noite, pois foi estes días, apareceu pintada de negro, apareceu borrada a palabra palestina. Non está claro, pero ten toda a pinta de que é un acto vandálico, de que é un acto de odio, e a min gustaríame deixar constancia aquí, se así da nosa condena máis rotunda. E, ademais, bueno, é lamentable. En todo caso, vou coa moción, como digo, unha moción que vou explicar de maneira moi rápida, moi sinxela, e eu creo que todos vamos a estar aquí de acordo que cunha pequena modificación podemos facilitarlle a vida a moitos veciños e veciñas de Lalín. Nos traemos unha proposta para modificar as bases do programa Conduce Lalín, que creo que se convocaron agora o día 20 estas axudas, que están dirixidas a sufragar parte dos gastos derivados da obtención do permiso de conducir, e nós en concreto pedimos que se elimine a limitación de idade para acceder a estas axudas. O programa Conduce Lalín está dirixido a persoas de entre 18 e 25 anos, pero a realidade é que existe unha necesidade que vai moito máis alá desa franxa de idade e que afecta principalmente a poboación inmigrante e especialmente o colectivo venezolano. Como sabedes, España ten convenios bilaterais que permiten a moitos inmigrantes de moitos países homologar os seus permisos de conducir no noso país, pero tamén hai países que non teñen ningún tipo de convenio e, polo tanto, as persoas que veñen destes países vense obligadas a sacar de novo o permiso de conducir en España. Un dos países que non ten convenio con España dende 2023, Venezuela, é precisamente o colectivo de inmigrantes máis numeroso de Lalín. Están dicindo que non sae no vídeo, a intervención de Anxo. Non sei se pode ajustar. A ver, espera un momento, Anxo. Carlos. E haría Carlos Vence que veña. O xeito belino. Mira, que me dice... Están dicindo que non sae na pantalla na intervención de Anxo. Non hablo con ella. Pero vamos a ver, está falando Anxo. Dice... perdón. No, dice que non sale na pantalla. Anxo está intervindo agora. Pero eu o micro tiño aberto sempre. Pero antes tampouco salió Manuel. Pero, oye, pero que se cerra o micro non podo falar. Eu xa soluciono. Ahora están preocupados, sempre. Quen está feliz? Carlos, vas a cuidar no. Hai outra non pasa nada. Eu tiña isto permanente, hai sempre dous micrófonos abertos. O meu é o que está falando. E aquí eu tiña pero resulta que se eu pongo o micro tiña que ponerse. No. É importante que a ver, Carlos, non é así porque durante se viven varios plenos aquí. Ahora poñote ollo ao micro. Ok, ahora, y lo vamos a seguir. Ahí lo tienes. Ahora está saliendo usted en pantalla. Pero ese é un fallo do sistema, non te das conta, non te das conta que sempre salía o que estaba falando e eu tiño o micrófono aberto sempre. Non o tes sempre encendido o micrófono, Cando falan os outros o teu está apagado. Mientras estaba hablando Pablo, mientras habló Pablo, había un plan... Non se xa despelotas, non o ten sempre encendido. Non o ten sempre encendido. No, actívase a cámara do micro encendido e ten prioridade o presidente da... O meu micro, non ves que houve varios plenos, o micro tiño sempre aberto, salvo coa paga, pero se tiño sempre aberto. O que está falando é o que sale, é un fallo do sistema, porque funcionou hasta agora. Por tanto, digo... Os que deixar el pleno de hoy, verá que en
Pablo non salió tampouco. O que ti queiras, pero desde logo non está funcionando o sistema. O sistema é, o meu micro está aberto permanentemente e logo o micro que se lle dá vez é o que enfoca. E cando o que enfoca acaba o técnico, volve a remate. E sempre funciona, sempre. Sempre non, seguro. Eu lembro de hechos, podemos revisar os vídeos. Es así. Si el micrófono está, usted está siempre enfocado. Oxe, fai-me caso. Eu non, fai-me caso que sei. Non bajas o micro, si se está, pasa a vida de vida. A ver, si. No, tiene razón. Eso es realización. É el cambio. Sí, é como di, é así. Se non me parece de se non bajas aquí, claro que non. Ben, pois, continua, Anxo, vou chegar. Nada, 2 minutos. Sigo onde o deixei. Bueno, decía que un dos países que non ten convenio bilateral con España é Venezuela, precisamente o colectivo inmigrante máis numeroso de la línea de orixe venezolana. Hai que ter en conta que o permiso de conducir é unha ferramenta de integración fundamental que favorece a incorporación dos inmigrantes ao mercado laboral. E tamén é fundamental para as empresas de la LIN, que en moitos casos non poden incorporar estes traballadores porque non teñen maneira de desplazarse ao seu centro de traballo. Ademais, é importante recordar que xa existen unhas axudas da Xunta de Galicia para obter o permiso de conducir que están dirixidas exclusivamente á mocidade entre 18 e 30 anos e que, polo tanto, esta franxalidade está perfectamente atendida pola Administración. En todo caso, nós non pretendemos eliminar axudas a ningún colectivo, o que propoñemos é ampliálas e que estas axudas cheguen a outros colectivos que as precisan e que, ademais, son fundamentais para o presente e para o futuro de la LIN. Moitas grazas. Gracias, Anxo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Desde Paco, ten a palabra. Ben, bueno, vamos a ver, eu creo que bueno, non vamos a defender a postura que sempre defendimos respecto que os criterios a hora de poder conceder axudas, non? E precisamente nos valoramos como unha boa iniciativa. Pois o que é este tipo de axudas, tamén poderíamos falar do que son competencias propias ou impropias e depois queixarnos diso, non? Pero que en todo caso creemos, sí, estamos ademais moi convencidos pola experiencia, que as axudas non poden ser lineais, que as axudas desde logo teñen que ir dirixidas a quen as precisa e que desde logo, tamén desde o Bloque Nacionalista Galego defendemos que este tipo de axuda, que insisto, valoramos como positiva, pois o que ten, non veríamos con vos ollos que desde logo se ampliara e non se ciñera só a este marxen de idade, non? Pero que en todo caso que sí que votamos de menos é que se concrete en base a quen o precise. Que quero dicir con isto? Que para o BNG, que sexa unha axuda lineal, no caso do Concello de Lalín, de 18 a 25 anos, para todos os mozos e mozas que obviamente saquen o carné nesa idade, pois entendemos que non é o máis correcto. Entendemos que, desde logo, quen ten capacidade económica non precisa desa axuda e, desde logo, introducir esta corrección en base á renda permitiría, seguramente, cos mesmos cartos, pois, desde logo, poder ampliar outros marxes de idade, non? Porque, efectivamente, pois é igual de preciso que un mozo ou moza teña nesa franxa de idade o carné de conducir, ou, se me apurades, igual é máis importante tamén que alguén con máis idade que non teña recursos poda ter capacidade. Nós, desde logo, o que non imos facer é centralo ou suscribilo a unha nacionalidade, non? Quero dicir, para nós teria que ser unha axuda, obviamente, ampliada por idade e por renda ao conxunto da cidadanía e que, nese sentido, se sea beneficioso con esos criterios para todos os veciños e veciñas de Lalín, independentemente da súa nacionalidade, de onde veñan ou onde naceron. A nos eso son todos veciños e veciñas do noso concello.
Gracias, Paco. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Ben, bos días. Nada, nós simplemente vamos a dicir que estamos a favor, nada máis. Grazas, Iria. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Avelino Souto, o portavoz. Bos días. Bueno, señores do PSOE, pois unha vez aquí máis veñen con palabras moi bonitas, envoltas en papel, podemos dicir, de celofán, pero en realidade con un fondo que cheira a propaganda barata e a populismo. Eu, antes de entrar na cuestión, quero felicitar aos concelleiros do PSOE de Lalín por recoñecer que unha medida que sacamos desde o Partido Popular é boa. Supoño que non lle pediron permiso ao verdadeiro xefe agora do PSOE de Lalín para presentar esta moción, que é o que teñen de delegado ali na Coruña, pagado por Pedro Sánchez para facer bulos día sí e día tamén nas redes sociais. E tamén supoño que dixo vostede que non quería facer confrontación con Palestina. Eu estou de acordo con vostede, pero ese delegado en sombra que teñen, precisamente o pregoeiro das festas de Lalín, tuvo que tirarlle das orellas por querer atacarnos ao goberno de Lalín con Palestina e tuvo que salir na prensa correxindo o que había dito ese novo fichaje que teñen no Partido Socialista para inventar bulos en Lalín. Dito isto, voulles a decir 4 cuestións. Primeira, a axuda xa a puñemos nós, non pretendan enganar a ninguén. É unha axuda que levamos a cabo desde o goberno do Partido Popular con responsabilidade, con criterios e pensando na mocidade. Agora veñen vostedes aquí queréndose colgar medallas. Segundo, unha vez máis propoñen gastar sin ter rigor ninguna e, ademais, nunha competencia que non é propia. Vostedes cuantificaron siquiera canto custa esta proposta, a cantas persoas se beneficiaría, como se vai controlar e cal vai ser o obxectivo que se vai a conseguir. Non, simplemente redactaron esta moción para seguir con ese partidismo que teñen. En terceiro, vostedes o que pretenden, e supoño que comandado por esa voráxina na que están agora, é pois intentar converter ao Concello de Lalín na ONG de sanchistas. Porque esta moción encaixa perfectamente no guión que teñen agora mesmo no Partido Socialista. Prometer o que non se pode cumprir, gastar o que non se ten e usar a inmigración como escudo para facer política identitaria. Pois me digolle que non. Aquí en Lalín non imos facer seguidismo dese sanchismo no que están metidos. Non imos converter o noso Concello no minigoberno que teñen en Madrid con esa axenda ideolóxica. E xa está ben de usar a inmigración como arma electoral. Desde o PP creemos nunha integración real, basada na educación, no emprego, no respeto ás normas e nas igualdades, nas oportunidades e no traballo. Pero non creemos nese paternalismo hipócrita da que nos fala vostede con esa superioridade moral. Acórdase vostede dos venezolanos, sendo do Partido Socialista. Recientemente acábanse de negar. Dicía que se acorda como socialista dos venezolanos. Recientemente, en fechas moi recientes, acábase de negar o Partido Socialista a nombrar e condenar como terrorista o cartel de los soles de Venezuela. Ese é o cartel de los soles de Venezuela. Ese é o Partido Socialista. E venos vostedes aquí a falar aquí dos venezolanos. Mire, nós non imos entrar nesta voráxine na que están vostedes de abrir a man, regalar diñeiro público sen control para ver se crean redes clientelares e logo salir nas fotos. Por suposto, xa se daría de conta que vamos a votar non, porque esta moción non é máis que unha propaganda máis, electoralismo e seguidismo do modelo no que nos está a meter Sánchez. Prometer moito, facer pouco e deixarnos deuda aos demais, incluídos xa os meus fillos e os netos. Nós, por responsabilidade, vamos a seguir con esta medida para a xente moza do Concello de Lalín, por suposto, apoiando a todos os mozos e mozas, porque hai que reivindicar que se apoien as clases medias e traballadoras, que é o que estamos a facer, que son a maioría da sociedade que temos en Lalín.
Eso digo yo sobre todo polo señor Vilariño. Tamén hai que apoiar, por suposto que hai que apoiar os colectivos vulnerables, pero tamén hai que apoiar as clases medias e as clases traballadoras que son as que temos en Lalín. E vamos seguir sacando esa axuda da maneira que a temos para a xente moza co obxectivo que se sacou desde o Partido Popular e, desde logo, para todos e todas, que a inmensa maioría son clase media e traballadora. Aquí non hai ni ricos ni pobres, que é que sempre no que nos queren dividir vostedes. Pola nosa parte, nada máis. Grazas, Abelino. E dixeche os teus fillos vai nos fabricando que é horas que fan falta, fan moita falta. Anxo, ten a palabra. Sí, bueno, a min normalmente gustame ceñirme os temas que tratamos, os asuntos, e ver as aristas e se poden sacar adiante propostas ou non, pero eu creo que a túa intervención, Abelino, creo que merece outra resposta. Sinceramente, dame moita pena, non o fago nin para tal, dame moita pena escoitarte falar, moitísima pena. Dedicar tantos esforzos a sementar odio, a terxiversar, sí, ti en concreto, terxiversar palabras, utilizar frases feitas. Esta proposta é moi concreta, non pretende gastar máis. O que se está dicindo é que cos cartos que hai, facendo unha pequena modificación, hai xente que ten unha necesidade, casualmente coincide que aquí hai un colectivo, isto non está orientado a... non está... Efectivamente, a todas as idades, efectivamente, sí. É moi concreto que se pide aquí, que se faga unha pequena modificación que beneficiaría a moita xente que ten esa necesidade. Que ten esa necesidade, existe en Lalín, vostede vería, se pasea por Lalín, moitos patinetes, últimamente, falle gracia. Bueno, pois isto, moitos deles debe ser que moita xente, cando ven aquí, pois non pode homologar o seu carné de conducir e é o medio que ten para desplazarse, a veces o polígono industrial, en inverno tamén, según vostedes serán clase media ou alta. Dame moitísima pena escoitalo falar, moitísima pena. O sea, que unha persona tan nova teña tanto odio e abrace estes discursos tan populistas, que terxiverse as palabras, que nin sequera se moleste en estudiar o asunto. Que estudiou vostede? Que gasto lle supón a este Concello? Si vostede nunca estudia ningún tema. É lamentable a intervención que fixo vostede. Lamentable. No, por favor, estou no meu turno, Abelino, porque vostede normalmente fai intervencións para a Cámara sin ter en conta os temas que se tratan aquí, sin estudialos. E este é un exemplo máis. Vostedes hai uns meses tiñamos un debate sobre Venezuela, Venezuela era importantísimo, había que axudar os venezolanos, había que tal e que cual, pero bueno, a hora da verdade, a hora de facer unha pequena modificación que pode chegar tamén a ese colectivo, pois vostedes evidentemente non están dispostos. Mire, vostede dedicoulle a maioría da súa intervención non a falar deste asunto, como xa digo, sino a facer propaganda barata e populismo. E, en fin, eu non vou a debatir máis con vostede. A xente que tome nota e punto. O sea, si lles parece que este é o discurso correcto e o que hai que defender, pois, bueno, eu non teño nada máis que decir. Moitas grazas. Ángel. Anxo, a verdade é que, a ver, cando un goberno está facendo unha cousa, é máis ou menos exitosa, porque temos que decir que o plan ese que se fixo para os mozos, para poder quitar o carné de conducir, estamos moi satisfeitos de como saiu, pero os recursos temos o que temos. Iso é como se agora, por exemplo, decidimos facer unha rúa que está ao mellor en moi mal estado, e entón vémonos vostede cunha moción, unha non, todas. Claro. Eu ler... Pero vamos a ver, esa foi unha iniciativa nosa, no seu momento, para a xente moza. Pero non queremos eliminar
a de idade, porque entón non chegaría a nada, porque, mire, poñendo só os mozos, os cartos que temos xa non nos chegan. Entón, se quitamos máis arriba, política de café para todos, non vale para nada. É dicir, se nós ahora mesmo, canto lle estamos dando a cada mozo, Abelino? Canto? Estamos dando 300. Se quitamos o tema de mocedade e deixamos a todos, non tocaríamos nin a 100 euros. Ben, pero nós no seu momento foi un complemento para o da Xunta. Cando sacamos, xa dixemos que a Xunta quedaba unha cantidade e nós que íbamos complementar, e complementámolo. E hoxe sacar o carné a un mozo de Lalín, entre o que dá a Xunta e o Concello, costalle menos da mitad. Costalle menos da mitad, bastante menos da mitad. Hoxe quitar un carné está dependendo de se unha persoa é máis ou menos hábil, unha persoa que sexa hábil co coche, saca o carné por 1.000 euros, máis ou menos, hoxe en Lalín. Digo, sei no de boa tinta porque un meu afillado sacou no e costoulle eso, non? Se non acepta a primeira nin a segunda, costa un pouco máis, pero costa sobre 1.000 euros, 1.200 euros é o que costa, en condicións normales, en condicións óptimas, perdón, en condicións normales pode costar 1.500 euros. Bueno, pois entre o que dá a Xunta e o Concello, no caso de Lalín, pos mozos, pois eso foi unha política que nos fixemos para a xente xoven, por que meter para todos? É o mesmo que che digo, se nós imos agora actuar sobre unha calle que lle fai falta, pero falle falta 10 calles, pero temos que escoller unha. E di vostede, non, faga usted 10, pero os cartos que teño se reparto nas 10, non fago ninguna. Non fago ninguna. Como escolle cada 10? Claro. Onde exista maior necesidade, non? Iso é o que fai. Cando ten 10 calles... Pero esa é unha política nosa... A ver, vouche explicar. O problema é que Anxo, non querer centrar a xogada, non che interesa. Mira, vamos a ver. Nós, dentro das nosas políticas, a ver, por favor. Perdón, os maiores, mire, eu estou aquí neste pleno, votado pola xente, igual que vostede. Teña 27, 17 ou 15 anos. Moi ben, Abelino. Relaxémonos, relaxadevos todos. Venga. Ben, Abelino, tes que ser alto ou flaco, eres flaco e eres alto bastante. Así que tranquilo. Anxo, a ver se por un casual sodes capaces de entender no PSOE de que esa política que queredes facer, o PSOE sanchista, porque o PSOE normal, xa sabedes que eu respeto o PSOE normal, o PSOE sanchista respeto menos, pero respeto menos, porque creo que sodes máis incongruentes. Entón, como aquí vos sanchizastes todos, pois ocorre que, claro, queredes facer da necesidade de virtude, e eu entendo que tedes problemas, pero o único problema que tedes, Anxo, é que Pedro Sánchez permezca na Moncloa, o resto, por favor, non é problema, porque sodes capaces de arramplar con todo. Vos arrasades montañas se fan falta con tal de ter a Pedro Sánchez na Moncloa. Damos igual, vendedes a España, vendedes o que vos dé a gana, vendedes absolutamente todo. Políticamente vendedes hasta a vosa familia, sin duda ninguna. Entón, que ocorre? Que políticamente, por qué? Porque teño un obxectivo, estar o máximo na Moncloa. Non sei se será bo ou malo, eu creo que é malo, pero en todo caso o tempo analizará ou non. O que si é certo é que, verás, tes que partir que os temas, eu creo que a oposición, teño dito máis veces a Alba, e agora digo a ti, creo que debedes estudiar os temas o mellor posible. Ese programa foi un programa que fixemos nós para a xuventude. Mire, aquí hai varios concelleiros. Hai concelleiros de obras, hai concelleiros de urbanismo e hai concelleiros de Baste. Bueno, pues moi ben, pareceme moi ben. Pero quen che faltou o respeto? Abelino e vostede. Pero por que che faltei o respeto? En que? Hombre...
é o que falta, que teñades a piel tan fina. Vos precisamente que podedes decir o que vos dé a gana de quen vos dé a gana e resulta que agora resulta que se dan por ofendiditos. Bueno, en este país hai moitos ofendiditos, por desgracia, e así nos vai. O resumen, nós fixemos o programa para a xuventude. Foi un programa de xuventude, non foi un programa de obras, nin foi un programa de asuntos sociais. Foi un programa para a xuventude. Por iso metemos a mocidade. Sacamos os cartos dunha partida que había para a xuventude. E por iso puxemos os carnés, a subvención do carné de conducir para a xente moza. Porque era un programa de xuventude. Se fora un programa de asuntos sociais, pois ao mellor houberamoslo sacado para todas as edades. Ou para os maiores, non o sei. Pero neste momento sacouse para a xuventude. Por lo tanto, o que propoñedes desde o PSOE, Mario, é injustificable, porque nós non teríamos recursos nin de broma para afrontalo. E como non teríamos recursos, e dice Anxo, é que repartiríamos os recursos. Hombre, claro, entón que lle damos? 50 pesos a cada un? A ver, se das unha subvención, tens que dar unha subvención que sea lógica. Esa é unha subvención de xuventude, non de asuntos sociais. Por lo tanto, vámola a votar en contra. Votamos. Vale, pero votaches. Vale, moi ben. Vale, Anxo, ou vale, Mario. Votos emitidos, 18 votos emitidos, a favor 7 da oposición, en contra 11 do Goberno, abstencións 10. Queda rexeitado. Vamos ca moción do BNG. Moción do BNG para levar a cabo un estudo sobre a evolución das explotacións do gando vacún do Concello de Lalín. Mario, para que conste, cando un se dá por ofendido, ten que mirar o que el dixo. Avelino díxolle que non tiña estudios. Quen se meteu con quen? É que aquí que pasa? Que eu podo dicir o que me dé a gana e non queres que che conteste? Vale, pero quen se meteu no persoal con Avelino foi Anxo. Punto. Non, pero que quede claro. Por suposto, pero tamén considero que a intervención de Avelino non foi correcta. Bueno. No, continuamente atacando nos corredores de sanchismo, que non sei, non temos culpa de eso, pero non vemos aquí a nosas propostas e pouco máis. Ten a palabra. Vale, Mario, gracias. Vamos co... Unha cousa fora de micros. Eu creo que cuestións como decir entendes a vosa familia que se sexa políticamente Eu falo políticamente. A mí parece un mestre. Se ponemos políticamente diante de calquera barbaridade e todos metemos a pata, eu son o primeiro que teño metido a pata neste pleno un minuto de vez. Ese é un dito que utilizaches ti moito tempo, políticamente falando, tes dito moitas veces. Ben, pero que non se pode ter a piel tan fina, sí, pero que non se pode ter a piel tan fina que eu podo che dicir a ti o que me dé a gana e ti non me podes contestar. Pero que sí, pero digoche que o que non podes ter a piel tan fina que ti me podes dicir a mí o que che dé a gana. Pero, concho, é que Anxo dixo a Avelino que era un... Case lle dixo que era un analfabeto funcional. Estamos de broma, Oye, é que non estudiaba as cousas, home, eu creo que Avelino estudia as cousas bastante ben, é a miña opinión. Pero bueno, vamos ca última moción, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego, para que levar a cabo un estudo sobre a evolución das explotacións de gando vacuno no Concello de Lalín. Ten a palabra Ariana. Grazas. Só facer un pequeno dato que considerar clase media ou clase alta ou clase baixa cando somos o terceiro concello da provincia que máis accede a Risga ou que máis accede
a axudas de inclusión pareceme un pouco fora de lugar, sobre todo porque acaba de sair ese informe e non nos deixa quedar en moi bo lugar. A parte que agora ti entendo que vostede é o encargado destes temas, o sea que supoño que tomará a man. Fora diso, entendo que ninguén ten a máis mínima dúbida de que o sector agrogandeiro desta comarca é moi importante, ao igual que no Concello de Lalín, xa non falando só do gando vacún, tanto de carne como de leite, sino falando de todo tipo de explotacións, avicultura, porcino, bueno, isto fai eco tocando o metal ou non tocando. Avicultura, porcino, apicultura, que vimos de levar veñen de recibir un premio un apicultor laninense, se non me engano, e fora diso, sabemos que históricamente a produción que máis nos acompaña, que creo que aquí todo o mundo ten veciños, amigos, familiares ou el mesmo na casa vacas, pois eso sitúanos a nivel galego, a nivel de país, nunha posición aventaxada no sector agrogandeiro. No referido ao país, a facturación anual ascende a 3.000 millóns de euros, que trasladados ao noso Concello son 500 explotacións dadas de alta, que revirten positivamente, tanto na nosa economía, evidentemente, como no número de afiliados á Seguridade Social, que son sobre 900, segundo os datos do IGE, e, polo tanto, creo que en termos económicos é un sector moi importante, un sector ao que lle temos que prestar importancia, é un eixo vertebrador da nosa economía e do noso Concello. Xa logo, dentro da produción láctea, que é a nosa, digamos, especialidade, son 250.000 toneladas ao mes as que se producen en Galiza, das cales en Lalín, segundo os datos da Consellería de Medio Rural, aportamos anualmente 120.000 millóns de litros, e que supoñen ao noso Concello 50 millóns de euros de beneficio, que xa non só repercuten nos gandeiros e nas gandeiras, senón tamén no tecido empresarial asociado, fábricas de pienso, fábricas de produtos fitosanitarios, comerciais, veterinarios, podólogos, todo tipo de empresas de prestación de servicios, etc. É unha actividade productiva amplamente recoñecida dentro e fora do noso país, e somos os produtores do 40% do leite do Estado, unha cifra nada desdeñable, que tampouco repercute en exceso logo nos nosos beneficios. Polo tanto, a pesares de que temos unha capacidade productiva, un potencial, unha trazabilidade e sostibilidade envexables, o sector é evidente que mingua en todo o país, tamén aquí, e iso tamén significa un debalo na poboación rural que a largo prazo desertizará o territorio, máis ou menos de xeito intenso, e deixará as aldeas baleiras. E iso non é casual, en todo caso, a Administración ten moita parte de responsabilidade niso, sobre todo pola súa incapacidade de seguir camiñar ao lado deste sector. Sempre foi a trancas e barrancas, o sector profesionalizouse, a tecnoloxía chegou a todas as casas, somos exemplo de esforzo, de resiliencia, pero a Administración non tivo unha axuda, xa non digo cuantiosa ou non, digo útil, determinada, onde nos facía falta. Entón, é evidente que dende os concellos temos unha capacidade, a capacidade que temos para determinado tipo de asuntos, pero o que temos que facer é algo ao respecto, sobre todo cando se trata de Lalín e cando se trata dun eixo vertebrador. Entón, nós na moción o que solicitamos dende o BNG é que vostedes sexan proactivos, que fagan un estudo, no caso do noso Concello, do que pasa, das explotacións que pechan, das incorporacións, do que se precisa, de por que se van, unhas previsións de futuro, e, creo que é de necesidade facer un plan de valorización da gandería. Eu sei de boa tinta, porque teño familiares na docencia, que hai moitos nenos de Lalín que nunca viron un tanque de leite nin saben que o leite está ali. Non me parece nin medio normal que nós mesmos... Perdón, sí. Espera un momento, por favor. Non me parece nin medio normal que nós mesmos nos sexamos capaces de poñer en valor os nosos produtos, ao igual que poñemos outros, como pode ser, os nosos produtos ca feira do cocido ou ca feira do mel,
con distintas actividades gastronómicas. Entón, iso é outra pata, levar a cabo xornadas gastronómicas relacionadas co sector do leite, que non só é leite, son todos os seus produtos derivados, yogures, queixos, xeados, etc., kéfir, en todo caso, tamén, e dar ferramentas para traballar. Unha delas, a organización e a distribución territorial, as parcelarias, por exemplo, e ofrecer, e iso pareceme importante, formación profesional no noso Concello, porque aquí hai xente, de feito, o noso compañeiro, o concelleiro do Partido Popular, Avelino, foi a facer unha formación profesional, entendo? Non? Bueno, pois entón estarei equivocada. Fixo unha formación profesional fora daqui, houve moitos outros veciños e veciñas que tiveron que desplazarse moitos kilómetros para facer ese tipo de FPs, e outra das cousas importantes sería o impulso á creación dunha central de transformación leiteira, que non só sería para nós, tamén sería para a nosa comarca, é unha cousa que se lle pode solicitar tamén á Xunta. Entón, simplemente se trata de facer algo, que non sexa estar estáticos fronte a un debalo dun sector que para nós é moi importante. Nada máis. Gracias, Ariana. Turno para Partido Compromiso. Miguel Medela, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, pois estamos a favor dos acordos que pide a moción do BNG. Está claro que nos últimos anos as explotacións tanto de leite como de carne mermaron. Igual non as de carne, igual as de carne mantiveronse, pero as de leite está claro que mermaron moitísimo. Estamos a favor de que se fagan uns estudios a semile de polo menos manter esas explotacións, se cabe mirar o porqué desa desaparición, e que se faga todo o posible para que se poidan facer máis ou polo menos mantelas, non? Pero tamén vexo que dende as administracións non se busca ningunha outra alternativa para compensar tal despoboamento no rural, non? Temos un exemplo agora, por exemplo, aí na parroquia de Galegos, que é como co tema dos cereales, non? Co tema dos cereales, en Vilatuxe hai unhas plantacións agora tamén de castiñeiro moi grandes, son de hectáreas de castiñeiros, e como fai o noso veciño ali de Galegos, pois creo que o cereal é unha boa alternativa. Fai moitos anos estaban os nosos montes estaban cheos de estivadas. Unha prevención boa para o lume tamén, as estivadas de cereal, que hoxe temos que traer o cereal todo de fora, que aquí non temos, non? Pois para nós estaría moi ben que tamén buscáramos nesas búsquedas, buscáramos outras alternativas por rural que non sea solo, con todos os meus respetos, que non sea solo vaca, non sea solo porco, non sea solo galiña, que haxa máis alternativas, e cabras tamén, que haxa máis alternativas. Estamos a favor do que di a moción, pero xa dicimos que gustaríanos que se buscaran máis alternativas, e isto compén polas administracións ou quen teñen que botar unha mao e moverse. Nada máis. Graciñas. Turno para Avelino. Si, xa toca Avelino. Ben, primeiro, señora Fernández, agradecerlle que me tratara de vostede, porque eu son un neno aquí que viñen en paracaídas e caín aquí, entón, agradecerlle o trato que me deu vostede. En segundo lugar, claro, presenta unha moción que, ainda que vostede non a presentou así nun tono moi cordial, claro, solicita un montón de cousas que non son nin siquiera competencia nosa e outras de difícil de levar a cabo. E a min, fago un pequeno inciso, pásame algo con vostedes, que ainda que lle aceptáramos esta moción e se fixera todo, a min pásame cos do BNG que, digo yo con mellor ánimo, que son como o conto este de o vello, o neno e o burro. Vai un vello a cabalo dun burro e o neno andando e topa con uns do BNG e dinlle: ai, pobre neniño que vai andando.
Entón, baixas o vello e sube o rapaz. Un pouco máis adiante topan outra vez cos do BNG e din, pobre do vello que vai o vello andando e o rapaz a cabalo. Entón, deciden subir ao burro o vello e o neno. Van os dous da cabalo do burro e topan cos do BNG e os do BNG. Ai, pobre burro, estás ploptado os dous da cabalo do burro. Entón, deciden baixar os dous do burro. E volven topar cos do BNG e din, mira eses dous que van andando, son máis burros que o burro. Entón, ese é un pouco o resumen do BNG, que dá igual o que se faga, dá igual que puñamos a cabeza para baixo e os pés para arriba, que sempre está mal, sempre as cousas que se fan nunca está ben. Entón, iso é o que me pasa a min con vostedes. Dítolo... Eu non lle estou faltando ao respeto, señora Fernández. Hoxe estamos aquí todos cunha piel moi sensible. Vostede pídenos aquí cuestións como a creación dunha central láctea, e a eso é o que vou, que está moi ben que a pida, que a todos nos gustaría, pero vostede sabe o que supón construir unha central láctea nun concello. Un concello non a vai construir, e a Xunta de Galicia tampouco vai construir unha central láctea. Iso ten que ser un grupo privado que decida, como no seu momento, pois puido ir a Curtis, unha central que se decida que quere vir a instalar a Galicia. Que, bueno, sempre terá a oposición medioambiental do bloque, porque cando a central decide instalarse, seguro que contamina e seguro que vai matar a alguén que pasaba por ali. Entón, esa é a segunda parte e por iso se define perfectamente o que lle decía. Claro, eu podo compartir con vostede que as parcelarias deberían ir máis áxiles, deberían ir máis rápidas. Claro, despois propónnos campañas de todo tipo. Desde este Concello, dentro do que está na nosa man e dentro dos recursos que temos, porque aquí parece que os recursos son infinitos, vostedes propoñen como se os recursos foran infinitos, pois xa facemos unha feira de artesanía que é unha referencia en Galicia, unha feira do mel que en 3-4 edicións se convertiu nunha das mellores feiras do país, a feira que se fai do cocido, e por... Facemos feiradeza, que ben no que se están a convertir, que hasta o personal do cine se fixou en feiradeza, e facemos todo o que está nas nosas mans. E o problema do abandono rural, que claro que é un problema non de Galicia, ni non de España, é un problema a nivel europeo. Austria ten o mesmo problema, Francia ten o mesmo problema, que se abandona o rural. Pero tamén lle digo, co abandono do rural, hai moita diferencia de como se actúa nunhos sitios e como se actúa noutros. Onde gobernan os seus, como en Asturias, levan, por exemplo, non me poñan esa cara, que vostedes gobernan co Partido Socialista, que ainda en Europa esta mesma semana acaban de botarlle outro cable a Pedro Sánchez para que non se investigue a corrupción deste goberno. Pero non entremos neso. En Asturias, por exemplo, levan máis de 5 anos sin convocar plans de mellora e incorporacións. Sabe canto supón eso en Galicia? Só no ano 2024 foron 45,9 millóns de euros, 832 expedientes e total 320 xóvenes incorporados ao rural. Xóvenes que se non tuveran a axuda da administración como hai en Galicia non se incorporarían ao noso rural. Esas son as diferencias de mirar polo rural e de xestionar o rural, que sin dúbida hai moitas cousas que mellorar e é unha problemática non de Galicia, nin de España, repito, unha problemática a nivel europeo, que quedan as aldeas de toda Europa, os campos, as explotacións de toda Europa abandonadas e cerradas. Nada ten que ver coa xestión como vostede quere pintar do Partido Popular. E xa lle digo, mira a diferencia da xestión do Partido Popular, que, por exemplo, mirar polo rural tamén é que o Goberno do Estado ainda chegou onte a anunciar as axudas pos incendios e Galicia xa ten pagado 1,5 millón de euros das axudas do personal dos incendios. Dito isto, e para concluir, evidentemente, non lle podemos votar a favor dunha moción que presenta que pensa vostede que está no Parlamento de Galicia, porque, oye, teñolle criticado mocións que ocupan unha carilla ca letra 50, pero claro, esta moción é todo o que pide mitad das cousas que non son nin competencias municipais, que non son nin de competencia municipal, pois evidentemente temos que votarlle en contra porque non se pode facer. Dentro das nosas competencias vamos seguir facendo feiras, vamos seguir promocionando produtos, vamos seguir apostando polas concentracións parcelarias dentro do que está das nosas mans e vamos seguir presumindo de ser un concello que, por sorte, somos un concello con actividade, que non está abandonado e un concello que seguimos sendo referencia no sector agrogandeiro. E iso
Por suposto que é mérito da xente que traballa no mundo rural, pero tamén é mérito de todas as axudas e de todas as cousas que se fan. E pode dicir que isto é así, e xa que hoxe contram en cuestións personais, porque eu, se non fora por as axudas da Administración, seguramente hoxe non estaría incorporado na explotación como estou. E como a min, moitísimos máis xóvenes. E vostede sabe perfectamente que é coñecedora que esa é a realidade. Moitas gracias e máis nada. Grazas, Avelino. Ten a palabra Ariana. Primeiro, que vostedes veñen aquí a solicitar cousas que non teñen nada que ver coa competencia municipal nin coa competencia autonómica. Iso de primeiro. Vale? Segundo, que eu non sei se me terei que estudiar o refraneiro popular para vir aos plenos de Lalín, se isto é unha casa de contar contos ou se isto é unha cousa de vir aquí, debatir unhas mocións. Nunca na miña vida me criticaron por facer unha cousa máis extensa ou menos extensa sempre cando estivese ben feita. Que pasou? Que non lle deu tempo de lela? Ou pareceulle mal que fora moi extensa, ou pareceulle mal que pasara moito tempo facendo unha moción dedicada a un eixo vertebrador do noso Concello, que foi o que pasou. Pero vostede, en vez de falar do que hai que falar, venos contar aquí un conto dun burro, bueno, é que eu nin sequera yo escoitei, porque me parece que xa a demagoxia supera todo tipo de límites. Vale? A vostede non lle interesa falar do que imos a falar? Pois non fale do que vimos a falar. A vostede non lle interesa falar de que están pechando explotacións todos os días no seu Concello? Non fale diso. Fálenos de contos de burros, e de contos do Bloque, e de contos de Pedro Sánchez, se quere. A vostede non lle interesa saber que hai moitos xóvenes que non se puidaron incorporar? Non lle interesa falar diso. A vostede non lle interesa saber que non se cumple a lei da cadea alimentaria e estamos vendendo por debaixo de custos, que somos a provincia, a rexión do Estado que máis barato vende e que a Xunta de Galicia cala. A vostede non lle interesa falar diso. A vostede interesa lle vir aquí contar. Pode deixar de interrumpirme? Porque despois pide respeto. A vostede non lle interesa falar de nada, absolutamente de nada, que signifique mover un dedo. Mover un dedo. E logo cando falan de que reforzan o esforzo en parcelarias, pero vamos a ver, se eu teño aquí datos e temos en Lalín, no noso Concello, 888 hectáreas de parcelarias rematadas e 10.111 en proceso. Se levan anos esperando en Vilatuxe pola entrega dos títulos da parcelaria. De que está falando vostede? Cal é o apoio? Empezar 20 parcelarias e non rematar ningunha soa? Ese é o apoio. Ese é o conto do burro, do vello, do rapaz e do BNG, que nos quere vostede contar aquí. Home, por favor, é que me veña aquí dicir isto, vostede, que precisamente é parte do sector agrogandeiro, é unha vergonza. É unha vergonza. Porque está ben defender ao Partido Popular, pero defender a túa casa está moito mellor. Sobre todo, o teu sector. O teu sector. Vale. E logo, máis, servizos no rural. A xente queda porque hai moitos servizos no rural, verdade? Porque vostedes favorecen que os haxa. Porque vostedes favorecen as políticas de desenvolvemento rural. Un montón. Logo, temos unha capacidade de transformación mínima. E tampouco lle parece ben pedirlle á Xunta que faga un esforzo e que favoreza a implantación de empresas transformadoras. Que nós non temos capacidade de transformación, que temos que vender o noso produto, e a pouca que temos, contestar a contos pouco tempo fai falta. E a pouca capacidade de transformación que temos é simplemente no envasado. Os cartos non quedan aquí, van a outro lado. Pero a vostede iso importalle pouco. E logo despois fan demagoxia co tema dos lumes. Se hai xente nas aldeas non arde. Se hai xente nas aldeas non arde. E a min importame pouco que a Xunta dé axudas de propaganda, importame bastante pouco cando houbo veciños desta comarca, e non nos houbo en Lalín, porque non lle coincidiu de arder en Lalín, cando houbo veciños desta comarca que tiveron que salir da súa casa co seu tractor e coa súa cisterna a apagar lumes. A xente non quere axudas, a xente quere que cando arde, os servizos de extinción aparezan e non estar sós. Entón, a min pouco me importa que a Xunta de Galiza pague pedras e matogueiras que se queimaron. A mí o que me importa é que non estamos nin seguros nas nosas propias casas cando arde. Entón, que nos veña aquí facer un relato, é que o relato políticamente, que creo que así podo dicilo, foi miserento. E con isto remato. Grazas. Moitas grazas. Cada un fala da feira según lle vai nela. Sí, home, sí. Sempre foi o asunto. Sempre tiveches. Ariana, por moito que digas, esa é unha moción típica do Parlamento, vale?
É unha moción típica do Parlamento, non é unha moción típica. Pero ti traes Outra as do cousa é que tes todo o Estado, dereito do mundo entre ela aquí. Pero ti traes as do Estado. A ver, pero tes todo o dereito do mundo entre ela aquí. Home, Tes claro. todo o dereito do mundo entre ela aquí, pero eu digo que, eu opino que esta moción, tal como a presentaches, que é unha moción típica de defender o teu grupo parlamentario ali en Santiago. Que podes traer aquí, perfecto, tamén nos ás veces traemos cousas do eu non che reprocho nada, simplemente que che digo eso, que é unha moción típica do Parlamento, que non é unha moción típica dun Concello. Mira, a mí xa me gustaría que o que pides na moción poder facer algo desde o Concello. Mira que non o intentei. Outra cousa que non o sei, no tema da central leiteira, mira que non o intentei. Non de agora, aí che ven anos, que anduvemos detrás, démoslle a unha, démoslle a outra, non foi posible, pero mira, en algún momento cheguei a ofrecerlle os terreos gratis totalmente preparados e urbanizados para poñer aquí unha central leiteira. Pero non foi posible. Despois hai historias, como esta reciente, último, que veu aquí antes das eleccións, non sei se vos acordades, que veu un señor que veu falar comigo e pareceu unha cousa surrealista, iba a construir en Silleda, mirado que hai construído en Silleda. Ao final, yo que se construirá con ese señor, o que quero decir con isto é que xa me gustaría a mí que houbera unha central leiteira. A mí dime onde hai que firmar, Ariana, e contas co meu apoio, faltaría máis. Pero o problema é que iso non é un tema que poidamos arreglar nin siquiera a Xunta de Galicia. O allá, a fábrica de Curtis debeu costar máis de 400 millóns de euros. Claro, quen afronta eso se non hai unha empresa privada que este disposto a ponder por eso? Nós tuvemos unha IVA, pero tamén lle recordo que vostedes teñen historia. Nos temos moita máis historia que vostedes, multiplicado por 10, pero vostedes tamén teñen historia. Porque durante o bipartito, quen levou o Departamento de Agricultura foi o Bloque. Dígame, entre comillas, que hai que destacar deses 4 anos, porque eu pertenzo ao mundo rural. Eu estuvera que destacar algo dos 4 anos do bipartito en materia de agricultura, eu con Suárez Canal tiña un bo entendemento cordial, pero non topo nada singular que se fixera neses 4 anos en agricultura. E eu tiña unha boa relación con Suárez Canal, teño que dicilo. E tampouco me parece, eu creo que el facía o mellor que podía, faltaría máis. Pero quero dicir que non é tan fácil. Eso, cando eu pido, pois podo pedir o que me dé a gana. Mire, eu un día, medio en broma, tamén quixen dicir, vou fazer unha moción para pedir a capital de Galicia para Lalín. Bueno, parecelle un experimento raro, pero cando se fixo un estudo, a mí dixo o Pedro Puy, e quero pensar que non é mentira, bueno, non é mentira nunca, me mandou a mí un estudio. Fixo un estudio para determinar onde se ubicaba a capital de Galicia, porque Coruña quería que fora na Coruña. Sí, e ese estudio que se fixo para determinar a ubicación da capital de Galicia, saliron 3 sitios. O primeiro Santiago, o segundo a Coruña e o terceiro Lalín. Lalín non tiña infraestructura administrativa, a Coruña tiña moita infraestructura administrativa e aquí xugábamos co punto centro de Galicia e Santiago tiña xa bastante movida. Obviamente foi Santiago, que está ben que este en Santiago, pero no seu momento optaba Lalín. Bueno, nun estudio sobre o papel, pero que ocurre? Nós podemos reivindicar a capital de Galicia para Lalín? Podemos, pero é un canto ao sol. Entón, esa moción, e remato, Ariana, sabes que é un canto ao sol. O Gallá puderamos facer algo desde o Concello de Lalín que a min dime onde hai que firmar, porque si votáramos que sí e se pudera facer unha sola cousa das que pides aí, xa che digo que votábamos que sí. Unha sola cousa, digo desde o Concello. Ben, vamos a votalo. Mira que non lle dediquei eu atención ao central leiteira. E máis, Ariana, nun momento, cando foi o traste Larsa, eu fui falar ca Xunta de Galicia para facer o grupo lácteo galego basado, collendo, digamos, a base de Larsa, que despois comprou unha central leiteira asturiana e bo rendimento lle quitou. Ou lle está quitando, Sí, pero falta por votar. Iria non veu... claro, é que non...
Raquel marchou un momento, Iria marchou, os do PSOE non están, estamos todos. Votos emitidos 16, a favor 5 da oposición, de Compromiso máis do bloque, en contra, abstencións non hai, en contra o Partido Popular, en contra 11, queda rexeitada. Imos fora do orden do día, hai por urxencia a aprobación definitiva da conta xeral do Concello de Lalín correspondente ao exercicio. Primeiro votamos a urxencia e despois votamos primeiro votamos a urxencia e depois entramos na materia. Votamos a urxencia. Faltame alguén aí agora. Eu deixe. Pero non me pan. Por dar de ella, vale. Votos emitidos 16, a favor 14, ningún en contra, abstencións 2 do Bloque Nacionalista Galego, e vamos co tema en sí. Ben, falas ti, Paz. Sí, moi brevemente, porque se non falamos nada, simplemente... Espera. Nada, é unha cuestión de... Falamos ou votámolo? Votámolo. Pois vamos a votar a conta xeral. Segunda votación, como pon aquí? Carlos. Cando hai a segunda votación, pon aquí... Cando tiveme ya se votó. Segunda votación, vale. Venga, votamos. Hai un micro apoiado encima del hierro. Sí, pero... A ver, Carmen, estás espesa. Non votabas. Agora sí. Votos emitidos 16, a favor 11 do Partido Popular, non 2 do Bloque Nacionalista Galego e 3 abstencións de Compromiso. Queda aprobada. Vamos co último punto, rogos e preguntas, intervencións. Paco Vilariño ten a palabra. Dúas. A primeira é sobre a problemática que existe desde hai moito tempo na Rúa da Ponte, a varios ou a bastantes veciños e veciñas afectados pola falta de limpeza que lle afecta obviamente tanto vegetal como de outro tipo, que lle afecta directamente no edificios e nas das súas propiedades e que, trasladamos aquí xa en distintas ocasións. Entón, queríamos preguntar como se atopa a situación e que actuacións se fixeron ao respecto tanto a nivel local como a nivel de xestionar con outras administracións o que é a solución deste problema. E, por outra banda, no pasado pleno aprobouse unha moción do BNG onde pedíamos solucións inmediatas para dúas cuestións, dúas áreas tan importantes como é a saúde mental e como é pediatría. Vemos que a ciudadanía seguimos sufrindo exactamente os mesmos problemas, a mesma situación, non se solventou nada. E entendemos que é insoportable seguir con esta situación, insisto, tanto no tema de saúde mental como no tema de pediatría, tanto en persoal como polas tardes, etcétera, etcétera. Por lo tanto, como nos parece un acordo importante, imos facer un seguimento del constante e a pregunta é se, por parte do Goberno, obviamente, teñen coñecemento de que se fixera algún tipo de avance para solventar esta situación que entendemos que é moi urxente de facer e que non pode estar un segundo máis a ciudadanía de Lalín nestas condicións de indefensión absoluta, e se non, que ten pensado o Goberno municipal facer ao respecto para que se cumpla o acordo plenario? Grazas, Paco. Turno para Rafa Cuña, ten a palabra. Sí, varias cuestións. Primeiro, se non lembro mal, no último pleno quedamos de facer unha xunta de voceiros durante o mes de setembro para falar, entre outras cousas, do Rueiro. E se chegábamos a algún acordo con algunhas rúas
non se convocou, se se pode convocar en outubro, pois perfecto, esta non é a cuestión. Sí, por iso digo que temos varias cuestións que falar. Segundo, é un tema máis polémico, non sei se máis importante, seguramente non é tan importante. Eu creo que chegou o momento de abrir un melón sobre a cuestión das festas de la Linda, que sabedes que estou intentando abrir un debate social últimamente, sentarnos todos e cos diferentes colectivos sociais, tamén coa asociación de empresarios, etc., a falar, porque eu teño a impresión, e vaya, insisto, por diante o agradecemento a quenes fixeron este ano as festas de la Linda, porque eu creo que é un esforzo ímprobo, faga o que un o faga todos os anos, e, polo tanto, o meu recoñecemento, pero creo que é un modelo caduco, e é un modelo no que hai que darlle unha voltiña, tanto dos días que se celebran as festas, como se queremos potenciar tamén a Feira do Cocido. Eu creo que nos podemos sentar a falar. Tamén digo, e dixen en prensa, que o Galla, que estou disposto a falar desta cuestión sempre cando non se abra un debate social que sirva para que os lalinenses nos tiremos, valga a expresión, os trastos á cabeza. É dicir, non pode ser un elemento de división abrir este debate. Eu creo que o modelo xa non funciona. Eu creo que domingo, luns e martes había pouca xente, hai xente que aproveita para marchar de vacacións. As festas de la Linda non deberían ser un período para darlle vacacións á xente, senón para desfrutar das festas patronais. Lóxicamente, son dous conceptos diferentes. E eu creo que na xunta de voceiros, se a mellor podemos comenzar a falar desta cuestión e trasladar aos colectivos se así chegamos a un acordo. Algún ano cambiouse a data das festas de la Linda por cuestións da chuvia, non saliu mal. Eu creo que probar outro modelo a ver se funciona tampouco estaría de máis, polo menos experimentalo. Pero, bueno, podemos falar desta cuestión. Quero dicir que os cambios a veces salen ben, outras veces salen mal, pero que se todo... Si, xa o sei. Pero se os xiros que pretendemos facer son de 360 grados, estamos facendo exactamente... Sí. Se chove no Montserrat, facémolas. E se fai bo no Montserrat, adiámolas. Insisto que... Porque cando chove no Montserrat, fai bo para Lalín, e viceversa. Este ano fixo bo para Montserrat, choveu para Lalín. Se for ao revés, entón eu creo que aquí o termómetro era chove para Montserrat, cambiámolas. Non chove para Montserrat, mantemos. Ou non chove no Montserrat, que ao revés. No debate das festas o que menos... me preocupa é a pluviometría, non? Senón que non vexo xente en Lalín, e iso sí que me preocupa, a hostelería pechada, etcétera, etcétera. Eu creo que non é unha boa imaxe para o pobo, podemos dar unha volta. Despois, en canto aos orzamentos que supoño que vostedes comenzarían a elaborar, decir que este grupo, dixo algún grupo tamén na prensa, creo que chegou o momento de intentar, dentro das posibilidades orzamentarias, incrementar as partidas deportivas, porque cada vez, afortunadamente, e isto é un bo sinal para este pobo, hai máis rapaces e rapazas facendo deporte en Lalín. Eu creo que se orzamentariamente é posible facer un esforzo, pois eu quedaría agradecido, e despois, unha vez máis, mostrar a predisposición deste grupo de compromiso para sentarse a falar dos orzamentos e intentar chegar a pactalos. Sempre estamos abertos a esta posibilidade, que democráticamente eu creo que o goberno debería ser receptivo cando menos a proposta. Nada máis, moitas gracias. Pois, hai máis preguntas? Pois moitas grazas. Quedamos entón... Iso era para falar nunha xunta de portavoces. O das festas. Vale. Ben, levantamos a sesión. Moitas grazas.